Bueno, imos a seguir ca orde do día, dada que incumprimos tamén os 15 minutos, pero bueno, os plenos son moi largos, teñamos humanidade. Pasaríamos logo o punto 14, que é o de rogos e preguntas, con 7 rogos. O primeiro do BNG para señalizar as colonias de gatos e gatas. Ben, boa tarde de novo. Do que se trata con este rogo é de deixar constancia dun problema que afecta ás colonias de gatos e gatas que hai en distintos lugares de Compostela, diversas zonas controladas con animais que están alimentados, castrados e que viven en casetas das que se encargan de cuidalos ou de estar pendentes delas diversos colectivos de protección animal. O certo é que xa son moitas as queixas que nos veñen remitindo estes colectivos a respecto de algúns ataques de cans en diferentes zonas. Aí nomease Santa Marta e Belvís, mas despois xa de presentar o rogo soubemos que tamén na Alameda acontece iso con certa frecuencia. É certo que nos facemos, sabemos que pode ser, non? Que en algunhas ocasións sexa un pouco de descoido por parte simplemente dos donos e donas dos cans, mas outras veces é certo tamén que hai ataques que son premeditados e que isto provoca un problema grave, polo que o que solicitamos, atendendo ademais a esta petición dos distintos colectivos, é que se sinalicen estas colonias con uns cartéis indicativos onde se poñan, aí facemos un modelo de posibilidade, pero pode ser outro, atención, colonia controlada, prohibido acceso a cans, algo semellante para tamén axudar a concienciar a veciñanza ao respecto. Gracias. Noa. Penso que compartimos a mesma preocupación e o certo é que xa encargamos sinalética para as colonias, non exactamente con ese texto, pero moi parecido. O seguinte dos rogos tamén do BNG para poñer beirarrúas na rúa do Outeiro de Sar. Sí, ben, pois como acaba de comentar o propio alcalde, o rogo é moi simple, non? Na rúa Outeiro de Sar, nas Fontiñas, pois hai un tramo que precisa incrementar a seguridade viaria, pois non dispón de beirarrúas e se fai especialmente perigoso cando anoitece, non? Ademais é unha vía bastante transitada en horas punta de entrada e saída laboral e tamén dos centros de ensino da contorna, tanto por persoas que van a pé como en vehículos privados, non? Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego que solicita é o acondicionamento desta rúa. Recentemente estes días acaban de proceder ao seu asfaltado, que boa falta lle facía, pero nos entendemos que é imprescindible dotar a de beirarrúas e por outra parte de iluminación pública. Jorge. Comparto a inquietude do problema que ten de seguridade viaria esta rúa. Como outras moitas rúas da cidade, está en cursa dentro dun proceso de regularización de parcelas, un solo urbano non consolidado, co cal as alineacións non son as consolidadas, pero entendo que aínda que non teñamos esas alineacións consolidadas e, por tanto, facer as beirarrúas definitivas sexa unha decisión que é complicada porque faltan cesións por facer, creo que sí hai que tomar algunha medida que poden ser a través incluso de pintado desas zonas reservadas para os peóns e sobre todo tamén mellorando a iluminación. Creo que a veces, aínda que os obxectivos de facer a urbanización completa non estén conseguidos por falta de cesión, temos que buscar solucións puntuais e eu creo que este é un caso no que é necesario incrementar as condicións de seguridade aínda que non estén todas as cesións feitas. Gracias, Jorge. Rogo do Partido Socialista sobre a xestión das reclamacións ante Fenosa ou ante calquera outra compañía eléctrica. Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. O primeiro temporal de 2017 provocou cortes no suministro eléctrico en varios puntos do noso concello, entre eles nas parroquias de Figueiras, Arins, Marrozos, Abarciela, Cesar, Laraño, Lamas de Abade, Camiño dos Vilares, tamén na avenida Castelao e na Rúa de Touro.
De acordo con manifestado por moitos dos afectados por esta situación, durante o tempo que durou o corte de suministro, a empresa Gas Natural Fenosa ben non atendía as chamadas ou ben non informaba con claridade aos usuarios, ocasionando situacións de desesperación, así como trastornos severos á cidadanía. Por todo iso, polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación o seguinte rogo: que o Concello de Santiago remite unha nota informativa á cidadanía na que se lle comunique que a través da Oficina Municipal de Información ao Consumidor poderán xestionar cantas reclamacións sexan necesarias ante Fenosa ou calquera outra compañía eléctrica, para o que se poñerá a disposición un modelo de documento que incluso se lle pode facer chegar a través das diferentes asociacións de veciños. Así mesmo, o Grupo Municipal Socialista roga ao alcalde que dirixe unha carta ás empresas suministradoras coa fin de solicitar que lle rebaixen a veciñanza afectada a cota dos recibos da luz polos danos e pérdidas sufridas. Grazas. Gracias, Paco. Xan. Nada, de acordo, faremos. Rogo do Partido Popular para a mellora do Parque Xixón. Pepa. Hola, alcalde, boa tarde. Boa tarde, compañeiros. Nos terreos da antiga conocida como Finca de Lois atópase hoxe unha magnífica zona verde que está entre as avenidas Son 23 e o Burgo das Nacións e o denominado Parque Xixón. Nestes terreos de ao redor de 16.000 metros cuadrados intégrase unha superficie delimitada por elevados muros que atravesa o regato de Corgo e que atesoura no seu interior un singular paseo de camelios considerados como os máis antigos da cidade, con máis de 400 anos. Segundo as nosas informacións, este espazo pechado non figura entre as propiedades do Concello, pero como consecuencia do desenvolvemento do Plan Especial de Reforma Interior para esta área, o seu uso é público e permanece coas súas portas abertas durante un amplio horario ao longo de todo o ano. E ao mesmo tempo veñense facendo cargo do seu mantemento os servicios municipais. A pesar de que o estado desta parcela, como o resto do conxunto do Parque Xixón, pódese considerar bo, hai dous aspectos aos que convería prestar atención. Por unha parte, existe unha luminaria nun paseo que percorre a parte superior da finca e que se encontra oculta entre as espesas ramas dunha árbore, o que lle impide prestar a súa función. E por outra banda, nas proximidades un piñeiro prendeu no medio da parede do muro de peche, amenazando coas súas raíces a solidez deste elemento tan definidor deste espazo. Por lo tanto, presentamos o seguinte rogo: que por parte do Concello se dan as instruccións precisas para solucionar a situación da luminaria apagada entre a vegetación e da árbore que amenaza con tumbar as paredes da parcela murallada. Moitas gracias. Gracias. Xan. Si, ao respecto da luminaria xa estuveron aí os servicios do Concello, que vai haber é que para non afectar a árbore trasladar a luminaria, e do muro estamos esperando informe, pero bueno, desde o absoluto respeto que teño polas capacidade de presentar iniciativas dos distintos grupos municipais, por suposto, quería vos recordar que hai unha aplicación que se chama Liña Verde para este tipo de incidencias que xeraría bastante menos papeleo e se atendería máis rápido a mesma. Grazas. Rogo do Partido Popular para a restitución da varanda de protección no rego de Arins. Sí. Moitas grazas. Bueno, en todo caso, que quede claro que os rogos, a súa presentación é vontade, decisión propia de cada un dos grupos, obviamente. Este rogo refírese á reposición dun elemento de seguridade na estrada local que discurre entre as parroquias de Marrozos e Arins. Nesta mesma semana, precisamente algúns días despois de registrar a nosa iniciativa, puidemos comprobar que algo se fixo, posto que se rozou un lateral da ponte e se meteron nos buratos da varanda que falta 3 vellos tubos a xeito de estadullos para advertir do perigo. Non sei se isto foi consecuencia da voluntariedade, e o digo no mellor dos tonos, do concelleiro señor Peña. Igual é así. Pero, evidentemente, o feito é un mal apaño totalmente insuficiente. O que se precisa é unha actuación integral que lle dé a seguridade a ese punto. Un punto que se localiza nunha vía que ten un importante tránsito de vehículos, posto que, ademais de comunicar estas dúas parroquias, serve de itinerario alternativo
para moitas persoas que acceden á cidade a través da estrada Santiago-Ourense procedentes dunha ampla zona do noso concello e tamén de outros concellos próximos. No trazado que vai da zona do Sixto deica ao lugar de Vilacova, esta estrada municipal salva o rego de Arins xusto debaixo do viaduto do Ave mediante unha pontella na que só nun dos seus lados quedan restos das barandas de protección metálica que noutrora tivo. A situación de perigo neste punto agravase cando a maleza medra no seu arredor, dificultando a percepción dos desnivel existente e adquire aínda unha maior intensidade cando se pensa nas dificultades para o tránsito peonil ao aparecer este treito de beiravías. Por lo tanto, a pesar dese apaño sin moito xeito que se ten feito, o rogo sigue a manterse nos mesmos termos que o tiñamos formulado, que o Goberno local proceda á reposición da baranda de protección da ponte sobre o rego de Arins debaixo do viaduto de Ave na estrada local que comunica Marrozos con Arins e que estude a posibilidade de habilitar alguna millora para os peóns neste punto, ao igual que nos lugares de máis tránsito peonil nesta vía. Moitas grazas. Gracias, Agustín. Rafa. Agora. Bueno, boa tarde, compañeiros e compañeiras de corporación. A veces Agustín non fai o que pode e non o que quere. Ese apaño do que falas pois veo a raíz da anterior vez que trouxeches isto, fixemos un pouquiño que lle poidemos aí, mas estamos pendientes de que nos traigan algo un pouquiño máis apañado para que pois poidamos quedar aquelo con un pouquiño máis de xeito, pero non quería que me viñeras dicindo que non che fago caso ás cousas que nada máis, gracias. Rogo do Partido Popular o seguinte para a sustitución de etapa do rexistro en San Pedro. Quen vai a intervir? Teresa. Bueno, este es un ruego repetido, lo trajimos en mayo del año pasado. Es una tapa metálica de acero inoxidable que hay en San Pedro, a la altura de los números 69 y 71. En ese momento lo que nos contestó el concelleiro es que la tapa no sabían de qué servicio era porque estaba soldada, pero, y digo las palabras finales, evidentemente se retirará y se pondrá la tapa que corresponda. Esta mañana la tapa seguía allí, han pasado 9 meses y para mí es, aunque a él igual le parezca que no tiene importancia, para mí la tiene, porque nosotros dictamos normalmente, Milagros lo sabe muy bien porque se queja muchas veces, muchas órdenes sobre el casco histórico a los particulares. Y si nosotros, digamos, los incumplimientos de la normativa no nos los aplicamos a nosotros mismos y no damos ejemplo, pues la verdad es que quedamos bastante mal. Aparte de que la tapa pueda parecer, a cada uno le puede parecer lo que quiera, pero incumple la normativa del casco histórico. No sé si esto hay que hacerlo vía línea verde, vía Twitter, como han hecho la Xuntanza con la tapa que hacía ruido y le hacía más caso. Bueno, yo simplemente lo que quisiera es que el año que viene, en enero de 2018, no estemos con la tapa otra vez aquí. Nada más. Xan? Tento razón, pois a verdade é que está sen quitar, pido disculpas por iso, e funcionaría por Twitter, funcionaría por liña verde, ou funciona a través de pleno, escolle o que máis che guste. O seguinte rogo é do BNG para que se volvan a imprimir en galego os billetes do Teatro Principal de Santiago de Compostela. Ben, é dar conta dunha cuestión que supoño que entendo que sería puntual, mais que é certo que non nos deixou de chamar a atención que desde hai uns meses pois as vendas de entradas para os espectáculos do Teatro Principal pois non estivesen en galego xa. Daquela, como o Concello de Santiago sempre foi pioneiro no proceso de normalización lingüística, na reivindicación da defensa da lingua, pois era bo que se volvese a restituir a emisión das vendas de entradas dos billetes de espectáculos en galego. Marta. Sí, moi brevemente, a impresión dos billetes do despacho do Teatro Principal pois non cambiou, como sabe Goretti, de idioma nin de deseño. Atopáronse un par de erratas que se correxiron de maneira inmediata e, polo tanto, en principio, está resolto o problema. Grazas. Pasaríamos logo ás preguntas para a resposta oral no pleno. A primeira do Partido Socialista sobre a reparación das fochancas na zona de Volta do Castro.
Boa tarde, novo. Pois eu si teño que dicir pois ao compañeiro Peña que non me fixo caso, porque no pasado pleno ordinario do mes de decembro o Grupo Municipal Socialista presentou un rogo para que a maior brevidade posible se repararan unhas fochancas, concretamente na zona volta de Castro, non? Entrada ademais de Camiño Portugués, ao que el dixo que durante o mes de xaneiro pois quedaría arranxada, non? A día de hoxe non está. Así mesmo, ca choivas das últimas semanas, a situación empeorou notablemente, concretamente diante do Colexio Santa Polonia, en si, pois, na toda a rúa Poza Real de abaixo, non? No campo de Conxo, na calle nomeada anteriormente. Os vehículos hoxe transitan pola zona con moita dificultade, tal como se aprecia pois nas imaxes que achegamos, non? O pasado 1 de febreiro, o Concelleiro de Medio Rural e Equilibrio Territorial dou conta do inicio das novas obras de reparación de pavimentos, polo que lle preguntamos se ten previsto que nestes días pois se reparen pois estas rúas, tal como dixo, que na zona de Conxo pois sí que así va a reparar. Rafa. É verdade, quedaron sin. Comento, foi unha cuestión organizativa de traballos. Eu creo que se non esta semana, a principios da que ven, vamos a saltar para o barrio de Conxo, que se vai facer pois un tratamento integral, vais a actuar en todas as rúas que quedaron deterioradas, sobre todo polos desvíos de tráficos da obra do túnel. Entre elas pois vai incluída tamén esta actuación. Estaremos ali 12-13 días, polo que entendemos que esperemos que quede todo máis ou menos transitable, é dicir pois que ahora sí que vai. A segunda pregunta é do PSOE sobre a licitación, contratación e inicio das obras da urbanización da Rúa Cañoteira. Esta pregunta pois ven a carón dunha xuntanza que mantivemos pois cos veciños ali na Casa Agraria, non? Pois no pleno ordinario do mes de maio de 2016, o pleno da Corporación acordou instar ao Goberno Municipal a iniciar a maior brevidade posible a licitación, contratación e o inicio das obras de urbanización da Rúa Cañoteira. Xa que 9 meses despois non sabemos nada desa obra, pode explicarnos o Goberno cal é a situación real dese proxecto e para cando pensan licitalo e executalo. Nese mes de decembro pois se dixo pois que por tal como estaba o proxecto non estaba todo ben que se quixera, que se necesitaba mellor cos fondos que había da Diputación se podría arranxar en si a metade en si da rúa, pero que de todos os xeitos pois se iba a tomar unha solución. Por eso queremos unha explicación, porque así non lo pediron pois os veciños de Meixón Frío, non? Gracias, Gonzalo. Rafa tamén. Presentamos aí, non sei se foi hai un par de semanas, o proxecto na Diputación con todas as autorizacións sectoriais e todo preparado para poder iniciar o proceso de licitación. Xa se vai a pasar o expediente para a contratación, iniciaremos o inicio da licitación nas vindeiras semanas e a idea é que quede a obra, que ao final vai ser máis que unha obra de urbanización, vai ser máis de mellora ou unha mellora da zona. Introducíronse 3 ou 4 matices con respecto ao que había, xa que para facer unha cuestión máis estrutural había incluso problemas coas ordenanzas, etc. E ao menos pois aproveitar os fondos da Diputación para cometer unha obra de mellora na zona. Eso, nas vindeiras semanas saldrá a licitación, e salvo que se torza moito a cousa durante o proceso, para o verán estaríamos traballando ali. Gracias. Pregunta do Partido do PSOE tamén sobre o prazo de pago a proveedores. Grazas, señor alcalde. O Concello de Santiago está na cola, terceira por abaixo, das cidades no relativo retraso no pago a proveedores, ademais de ser a segunda urbe cunha porcentaxe de operacións pagadas máis baixa. Estes datos son motivo de preocupación para o Grupo Socialista, para o que non deixa de ser polo menos sorprendente que se produzcan importantes fluctuacións na media de días de pago en función do mes e case sempre por enriba do máximo dos 30 días que marca a lei.
No ano 2016 vai dos 25,75 días de media do mes de maio aos 42,42 de outubro. Todo que, segundo os datos do Instituto Galego de Estadística, Santiago é a cidade con máis empresas por habitante. E tendo en conta que, segundo un estudo da Unión Europea, unha de cada 4 pequenas e medianas empresas declaranse insolventes pola morosidade, solicitamos contestación oral á pregunta seguinte. Cal é o protocolo que está a seguir o Goberno municipal para o pago a proveedores e as razóns por las que se produce unha fluctuación notable na media de días segundo os meses? A que se debe que exista unha tan elevada contía de débeda pendente e cal é o importe que está a pagar o Concello en intereses de demora e indemnizacións de custes de cobro que se xeneran ante esta situación? Moitas grazas. María. Boas tardes a todos e a todas. O último período medio de pago do Concello, o último coñecido do mes de decembro, está nun 24,46 días o período medio de pago, o sea, cumpriríase o establecido pola lei co período medio de pago, non? Certo é que nos meses anteriores o período medio de pago foi maior, alcanzando os 40 días, compartimos desde o Goberno a preocupación do Partido Socialista, a nós tamén nos preocupou e actuamos e a continuación direi as accións que realizamos para que este período medio de pago fora menor. Dende xaneiro do 2016 ata xuño do 2016 o Concello cumpriu co período medio de pago, no mes de xuño era de 21 días de media e a partir de xullo incrementou, non? Cal é o protocolo que está a seguir o Concello? Pois, primeiro, as facturas que se resistan a través da plataforma electrónica son enviadas no mesmo día polo Departamento de Intervención aos diferentes departamentos para a súa conformidade ou para a súa devolución. Teñen 5 días hábiles de prazo para devolvelas e no caso de que non se devolvan, estáse a facer recordatorios periódicos, non? Ademais, en canto detectamos o incumprimento no período medio de pago, establecimos diferentes reunións cos diferentes centros xestores, que son 47, cos responsables de cada centro xestor, para aclarar e resolver dúbidas na tramitación administrativa, que as había, de feito modificamos cousas no circuito, na procura de que as facturas se pagaran nun prazo máis curto de tempo, non? De momento, por outra das preguntas que se fai, de momento, durante o ano 2016 o Concello non recibiu reclamacións de intereses de demora por retraso en pago de facturas. Cales son as causas? A que se debe? Bueno, non é algo único do Concello de Santiago a tardanza máis alá dos 30 días no período medio de pago, o cal non pode servir de excusa porque hai pequenos proveedores na nosa cidade que deben de cobrar canto antes, non? A que se debe? Pois a varias causas. Primeiro, unha situación precaria e deficitaria en persoal do Concello de Santiago, non? Provocada polo afogamento que lle provoca as administracións locais a Lei Montoro. Nun momento, ademais, que a solicitude de información, o traballo burocrático incrementa, a pesar de que o número de funcionarios non pode incrementar, non? Pola tasa de reposición que xa debatimos aquí en moitas ocasións. Outro das variables ou das causas que atopamos neste retraso é esa falta de modernización na administración electrónica que ten o Concello, non? Unha firma electrónica, un expediente electrónico. En ese sentido tamén xa empezamos a actuar, temos pendiente de licitación, espero que salga nas próximas semanas un pliego de administración electrónica que por fin poña o Concello no século XXI. Gracias. Gracias, María. Pregunto ao Partido Popular sobre a xestión dos servicios da hora e grúa. Manuel. Boas tardes. É simplemente unha pregunta que, xa se respostou parcialmente no que nos medios de comunicación, pero como xa estaba presentada, a vista do informe do director da asesoría xurídica de 30 de xaneiro de 2017, que é un informe favorable á prórroga do contrato da hora e da grúa, que é un contrato que se ven prorrogando desde o 30 de outubro de 2015, pero o director da asesoría xurídica advirte que o feito de que a lei de contratos no seu artigo 35 permita que continúen os efectos do contrato ata que se adopten as medidas urxentes para evitar o prexuicio, así como que iso non significa que a administración pode actuar como se a nulidade contractual non existira, e que non parece prudente, resulta cuestionable prorrogar por máis tempo a continuación dos efectos do contrato anulado, deberíase resolverse máis demora sobre a liquidación do citado contrato e a futura forma de xestión,
A nosa pregunta é cal é a data exacta que manexa o equipo de goberno para que o Pleno se pronuncie sobre a asunción da xestión directa dos servicios da hora e da grúa e así no seu caso levar a cabo a liquidación do contrato coa empresa Setes Aparqui S.A. Porque como se fixo referencia que sería no mes de marzo, se será no pleno ordinario, se ten previsto adiantar ou facer un pleno extraordinario. Teño aquí escrito 5 veces alérxicos prazos, alérxicos prazos, alérxicos prazos. O que si podo anunciar é que para a semana vindeira non foi soltero. Non, temos o borrador da memoria casi rematado, entón para a idea é poder convocar a semana vindeira a comisión de seguimento. A partir de aí, evidentemente, haberá un tempo de estudio dese borrador para crearse todas as aportacións e poder ter un documento para despois de pasar polos informes de Secretaría e Intervención, poder leválo a pleno. Todo este proceso pode levar un tempo que é imposible cuantificar ahora mismo. A idea sería neste proceso rematarlo durante o mes de marzo, pero algo que non temos capacidade e, por lo tanto, non fixaremos a data. O pleno de marzo parece difícil e, a partir de aí, o tempo que sexa necesario, recortando os prazos o máximo posible. Pregunta do PP sobre a situación do tren turístico urbano. Isto non está ben, Antes non era así. Porque está saltando continuamente. No. No, non pode ser, porque unha vez sí, pero todos. É o radón. O dato estatístico sí pode ser o radón. Pero non, está pasando en todas as intervencións. Veña, pero disculpa, Teresa. Grazas, alcalde. Boas tardes a todos. Pois o 2 de febreiro saía no Boletín Oficial da provincia, no BOP, a licitación do concurso para a explotación do tren turístico de Santiago de Compostela. 19 días despois de que expirara o contrato. Concretamente, 19 días despois da prórroga de 3 meses asinada polo alcalde sen pasar pola aprobación do Consello de Administración de Incolsa, como todos recordaredes. Así xestiona a Compostela Aberta alérxica aos prazos. Precariza deste xeito un servizo máis, como os centros socioculturais, como a grúa e agora, como vemos de escoitar, nada importa, de momento. Porén, o tren turístico segue a funcionar coa frecuencia normal para esta época do ano e nos preguntamos baixo que fórmula ou mediante que título xurídico está prestando o servizo o tren, en que condicións económicas e por que non se informou o Consello de Administración de Incolsa. Eu lle pregaría, señora Lois, que vostedes que din que viñeron para regenerar a vida municipal, pois non me respostara que o tren turístico está funcionando como se fixo outras veces. Sexa un pouco máis orixinal, se é posible. E aproveito esta ocasión para reiterarlle a necesidade de que Incolsa sexa máis transparente toda vez que seguemos sen ver na página web a evolución contractual deste organismo. Grazas. Marta. A ver, o pasado día 13 de xaneiro de 2017 asinouse, como vostede sabe, María Antón, un contrato menor entre Incolsa e Autocares Rías Baixas para a prestación do servicio de xestión do tren turístico de Santiago de Compostela. O contrato ten un importe de 9.600 euros máis IVE, cunha vixencia que vai dende o 15 de xaneiro de 2017 ata o 31 de marzo deste mesmo ano. No prezo pechado van incluídos todos os gastos e custos da operativa do tren durante o citado período, sendo os ingresos por facturación do mesmo íntegros para Incolsa. Os ingresos de facturación todos para Incolsa. Cabe destacar, ademais, que a previsión por estatísticas históricas de facturación é que o resultado da operativa supoña un amplo superávit da mesma para Incolsa no citado período. Esta fórmula para a cobertura do servizo, unha vez finalizada a vixencia da anterior concesión e mentras non se resolve o concurso posto en marcha o 5 de xaneiro, goza de plena cobertura legal, señora María Antón, de acordo coas normativas internas de contratación da empresa pública, así como tamén da legislación en materia de contratación pública. Tal é así, e recordo, xa yo dixen en algunha ocasión, que o contrato é idéntico ao asinado o 5 de agosto de 2011 polo Goberno do Partido Popular para a cobertura do servizo mentras non se resolvía o procedimento de contratación 001/2011 de explotación do tren turístico. Grazas. A seguinte pregunta é do Partido Popular sobre o abandono do certame Compostela Gastronómica no último ano.
Grazas de novo. Pois despois de 19 meses de goberno de Compostela Aberta, só sabemos unha cousa sobre a política turística que pretenden levar a cabo, que poñer en marcha a máquina registradora para facer caixa cos turistas que dormen na nosa cidade. Sen reflexión, sen documentación, sen estudos que avalen unha cuestión, a concelleira afirma Santiago necesita unha taxa turística. Pois nós pensamos que non, señora Lois. Santiago necesita un proxecto de cidade e dentro del un proxecto turístico. Vostedes non teñen ningún nin outro, pero o que é peor, tampouco tendrán os pasos para desenvolvelos. Teñen paralizado o Plan Especial de Casco Histórico, un documento que nos entendemos fundamental ligado ao futuro turístico de Santiago. E teñen en punto morto iniciativas postas en marcha polo Partido Popular froito desa afán revisionista que ten amosado Compostela Aberta. Tal é o caso do proxecto de Compostela Gastronómica. Porque se ninguén yo explicou, Compostela Gastronómica nace do acordo coa Asociación de Hostelería de Santiago para iniciar toda unha estrategia co fin de posicionar Santiago no segmento turístico do turismo gastronómico. Parte coa rehabilitación da Plaza de Abastos como núcleo central do proxecto, co interese por apostar polos produtos de proximidade, coa formación e divulgación para nenos e maiores a través de xornadas, obradoiros e seminarios, co programa Santiago Etapas, en definitiva, co establecemento dunha liña de traballo que aunaba turismo e comercio, que abranguía múltiples accións transversais, cara a procura de que a gastronomía sexa un punto forte da nosa oferta turística. E que fixeron vostedes? Pois para nós dúas cousas que afunden este proxecto de raíz. O fiasco da nave 5, máis dun ano perdido, e todo por soberbia, por querer manter o prego sen consultar como propuxemos neste pleno o Partido Popular. E unha segunda cuestión é cancelar Compostela Gastronómica como marca paraugas que recolla todas as iniciativas de exaltación da gastronomía na nosa cidade. Por iso preguntamos cales foron os motivos para que non se celebrara ningunha edición de Compostela Gastronómica e que previsións manexa o Goberno para celebrar, se é que manexa, algunha nova edición dentro desta marca da gastronomía local. Porque, como poderá imaginar, estamos a falar de conceptos e de proxectos integrais, polo que espero que non me faga vostede un relatorio das actividades da aula de formación da Praza de Abastos. Grazas. Marta Lois, estupenda. Sí. Vou a ser moi breve, intentarei. No Compostela Gastronómica, como apunta a concelleira, na súa exposición de motivos, foi concebida como unha marca propia para promover e difundir a gastronomía de Santiago. E dende o Goberno Municipal de Compostela Aberta mantivemos a marca Compostela Gastronómica, concebíndoa tamén como unha marca propia para difundir a nosa gastronomía. Agora ben, o que non fixemos foi celebrar o Festival Compostela Gastronómica, que tiña tamén o mesmo nome, e no que fundamentalmente se organizaban obradoiros de cociña. Efectivamente, cancelamos este evento porque consideramos que se trataba dun evento que tiña un alcance demasiado local, máis que turístico, que nin tiña unha dimensión promocional relevante, nin motivaba o consumo nos negocios de restauración da cidade. Ademais, tamén hai que ter en conta que este orzamento para este festival de licitación que tivo lugar o ano 2015 ascendía a 121.000 euros. Dende Compostela Aberta apostamos pola gastronomía, señora María Antón, como un atractivo moi importante para a promoción da cidade, pero de acordo co sector con que mantivemos diversas reunións ao respecto no último trimestre de 2015. Pensamos que o gran evento de gastronomía da cidade polo que tiñamos que apostar no futuro e durante este mandato era precisamente Santiago Etapas, un evento con moita forza ou con moita máis forza promocional que o Festival Compostela Gastronómica e que ademais dinamiza o consumo no mes de novembro, que é un mes especialmente de temporada baixa. Santiago Etapas naceu, como vostedes saben, no 2008 en Turismo de Santiago e que se organizaba directamente dende Incolsa. Pese a que foi moi ben recibido polo sector e sempre tivo un considerable éxito no público, no ano 2012 o Partido Popular tomou a decisión de non organizar o concurso que tivo que asumir de maneira íntegra a Asociación de Hostelería de Compostela. O Goberno de Compostela Aberta recuperou a organización de Santiago Etapas en novembro de 2015 cun novo modelo de traballo, un modelo de traballo conxunto co sector a través da Asociación de Hostelería de Compostela. Este modelo repetímolo con éxito no 2016 e ademais organizamos outros eventos como Paixón 12, un programa de dinamización gastronómica en Semana Santa e fixemos tamén en colaboración coa Asociación de Hostelería. Ambos programas se desenvolveron baixo a mesma marca
paraugas de Compostela Gastronómica. Se quere comprobalo, por exemplo, no propio Tapasporte, que é a principal ferramenta de comunicación do concurso, se inclúe o logo de Compostela Gastronómica. A nosa intención é continuar desenvolvendo estes programas baixo a marca Compostela Gastronómica, pero non é volver a celebrar ese custoso festival para os resultados que tiña. Grazas. A seguinte pregunta é do Partido Popular sobre a colocación das reductores de velocidade na rúa Clara Campoamor. Señor Montiel. Boas tardes, compañeiros de corporación. A nosa pregunta refírese á colocación dos reductores de velocidade chamados cosins berlineses na rúa Clara Campoamor como medida para reducir a velocidade. Deixando a un lado a legalidade destes dispositivos, o que nos interesa coñecer é como se decidiu a súa idoneidade para este lugar. Hai que ter en conta que estamos a falar dunha vía de 4 carrís que resistra unha alta intensidade de tráfico ao actuar como un itinerario fundamental para moitas persoas que circulan a diario cara ao centro da cidade procedentes do contorno do Paxonal Castiñeiriño e das vías de Ourense a Estrada. E ao actuar tamén unha saída fluida para aquelas persoas que circulan desde o norte da cidade. Tal e como facemos constar no texto da pregunta, existe controversia sobre o emprego destes elementos reductores de velocidade en determinadas situacións e, sobre todo, polo criterio técnico normativo seguido para justificar a súa colocación, tanto no que fai referencia ao tipo de vía como ao lugar concreto. Tendo en conta que a maioría dos concellos non dispoñen dunha ordenanza específica, como é o caso de Santiago, o máis habitual en toda España é seguir a instrucción técnica do Ministerio de Fomento, que é tamén a referencia das regulacións realizadas por outras administracións públicas, caso do exemplo do Concello de Bilbao ou a Deputación Foral de Vizcaya, que seguen en gran medida o texto estatal. Un texto, este do Ministerio de Fomento, ao que, por certo, tamén remite o Regulamento Xeral de Circulación de aplicación en todo o territorio nacional para autorizar os resaltos na calzada. O caso é que a Instrucción de Fomento proíbe a instalación de reductores de velocidade nos tramos de travesías en que existan máis de 2 carrís de circulación, salvo que exista unha mediana non franqueable de separación de sentidos. É a mesma limitación que aparece recollida na Ordenanza de Bilbao e a que entendemos que debería terse en conta na rúa Clara Campoamor. Tamén consideramos que neste caso se pode incumplir outra prohibición expresa da norma estatal que impide a colocación de reductores de velocidade en tramos de travesías con intensidade media diaria superior a 5.000 vehículos ou unha intensidade horaria punta superior aos 300 vehículos, cifras que coidamos que se resistan sobradamente na rúa Clara Campoamor. En ambos supostos, a Instrucción de Fomento sinala que salvo que os reductores de velocidade non poderán instalarse salvo justificación técnica. Nesa liña vai a pregunta que formulamos, na que nos interesamos pola existencia dun informe ou informes coa súa data e contido en canto a necesidade e idoneidade que justifiquen a decisión de optar polos chamados cosín berlineses e non de outra opción técnica para o caso desta vía en concreto. Moitas gracias. Xan. Ben, como ben sabe, de seguro o concelleiro, o primeiro lugar onde instalamos os cosíns berlineses foi na avenida Castelao pola especial condicións de inseguridade nos pasos de peóns que había lá, vendo a eficiencia que tiveron na moderación de tráfico e antón en existente demanda vecinal do exceso de velocidade constatable que se dá na rúa Clara Campoamor, a pesar de ser unha rúa que, aínda que non conversa, ten bastante tránsito peonil, decidimos trasladalos a esta rúa Clara Campoamor, unha para garantir a seguridade e, en segundo lugar, por dar resposta ás queixas de veciñais fronte ás medidas reductoras existentes, que eran os chamados BTAs, bandas transversais de alerta, que estaban instaladas en todo o ancho da calzada e que xervan un ruido continuo co paso dos automóbiles e molestando as casas circunstantes, ademais de afectar por igual a todo tipo de vehículos. Entendemos que esta medida soluciona esas molestias de ruido, é moi eficiente no aspecto de calmado do tráfico e permite que vehículos como transporte público, servicios de emerxencia e camións pasen por enriba sin tocalo, mantendo o cosín berlinés entre os eixos, sempre que manteñan unha velocidade moderada. E tanto motos como bicicletas poden esquivalos dun xeito doado. Como saben, están situados como elemento principal chegando á glorieta e colocámolos en ambos lados para evitar que maniobras
por parte dos automóviles para evitar ese propio coxín berlinés, permitira que pasaran ao outro lado do carril, por eso se puxeron nos dous lados. Ten instalada a señalización vertical e horizontal que exixe a norma, a iluminación é a correcta tamén como exixe a norma, así que entendemos que cumpren todos os requisitos legalmente establecidos e así o indican os informes técnicos que lle podo facer chegar cando queira. Creemos que un dispositivo técnicamente axeitado e seguro para calmar a velocidade do tráfico. É certo, nos medios de comunicación, que a Plataforma Cidadán Unión Internacional para a Defensa dos Motociclistas presentou unha alegación respecto a esta instalación que rexeitamos por decreto da miña concellería o día 10 de febreiro en base ás consideracións que se van constar nesos informes. Eu persoalmente falei co Motoclub Compostela, pedinlles que foran por ali e me dixeran se vían algún tipo de problema e fixeronme chegar que lles parecía unha instalación correcta e que non xeraba nun tipo de perigo para as motocicletas, por lo tanto entendo que tampouco para as bicicletas. Pouco máis lle podo dicir, insisto, fagolle chegar o informe e nada máis. Grazas. Gracias, Xanduro. E remataríamos a quenda das preguntas con unha do BNG sobre a reordenación dos horarios de uso da sala Agustín Magán. Goretti. Sí. Ben, chegaronnos varias queixas de persoas que son usuarias do Centro Sociocultural de Santa Marta xustamente por un problema de colisión horarios despois dunha iniciativa que nos parabenizamos, que é unha boa iniciativa, o de aprobar a convocatoria de residencias artísticas para proxectos de artes escénicas, porque é certo que non é o mesmo ensaiar en calquera lugar que ter un teatro. A Sala Agustín Magán é un espazo magnífico para estar ali para facer eses ensaios, mas o certo é que nos parece que non é moi de recibo que o que se faga sexa vestir un santo para desvestir outro, porque desde ese momento comeza a haber problemas por actividades de teatros de persoas de teatro afeccionado que se levaban a cabo ali para a veciñanza xustamente do barrio. De feito, mesmo hai actividades que tiveron que desplazarse aos barracóns que están ali fora do centro. Daquela debería de haberse de intentar facer unha integración para que os horarios dos usos desta sala non fixese algo que nos parece que desde logo que non é de recibo, que é deixar a veciñanza do barrio sen esta actividade de teatro ou sen outras posibilidades de facer as actividades que facían habitualmente. Se ali tes unha instalación, neste caso magnífica como a Sala Agustín Magán, o lóxico é que teñan tamén prioridade a veciñanza que estaba facendo actividades que cando menos reservar unha serie de horas, facer compatibles estes horarios entre unha iniciativa que nos parece magnífica, mas que non pode deixar, xa digo, a veciñanza do barrio sen un uso que era habitual. E sabemos que hai, desde logo, moitísimo disgusto na zona entre as persoas usuarias do centro por esta cuestión. Así que, se hai previsión para realmente que haxa unha reordenación destes horarios e que non teñan que quedar finalmente ou que eliminarse actividades por culpa desta iniciativa. Concha. Bueno, boa tarde de novo. Como ben recoñece Goretti San Martín, a Concellaría de Acción Cultural decidiu impulsar unha convocatoria de residencias de creación artística e estadías técnicas para proxectos de artes escénicas na Sala Agustín Magán. Este programa comenzou a funcionar o 9 de xaneiro coa primeira das residencias artísticas, neste caso é Outono, que é a nova produción de circo de Pista 4, que é unha compañía de longa traxectoria impulsora do novo circo na nosa cidade. Bueno, as residencias artísticas e estadías técnicas precisan de horarios de traballo compactos, polos que efectivamente fíxose necesario reaxustar o uso de tempos e espazos, os especialmente dedicados á programación que viña tendo lugar en Santa Marta, pero sempre tentando que este centrada na creación escénica, polo que obviamente a actividade teatral amadora que ali se desenvolvía sempre estuvo presente na conformación dos novos horarios e uso de espacios. Concretamente, o grupo de teatro de adultos continúa a manter os ensaios na sala os mércores das 20 ás 21 horas, axustando únicamente o horario de comenzo da actividade, pero mantendo o lugar e a data tal como se viña celebrando. Efectivamente, temos coñecemento de que se presentou unha queixa no rexistro 5 de xaneiro e probablemente teña a súa orixe nunha comunicación defectuosa ou nos axustes iniciais de horario e programación da sala con novo uso.
O programa de residencias pasou a ser fundamental na ocupación, pero non pretende en ningún momento desaloxar a actividade escénica amadora que existe na sala. Únicamente hai que axustar e acomodar aos novos usos. Tamén lembrar que as residencias artísticas e estadías técnicas levan aparellada a obriga de realización de actividades de mediación co público e participación da veciñanza, presentando os seus traballos e contribuindo á dinamización do conxunto da rede de centros, procurando sempre que o Centro de Santa Marta sexa un dos principais beneficiarios e eixos desta actividade, porque creemos que desde alí se pode contribuir a ampliar a formación e o gusto polas artes escénicas dos veciños e veciñas de Compostela, e particularmente dos usuarios e usuarias dos centros socioculturais e da zona de Santa Marta. Gracias, Concha. Pasaríamos logo a toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais que, como sempre, entendes aprobada a urxencia necesaria para poder tomalas en consideración por acordo de Xunta de Portavoces para non ir individualmente votando cada unha delas. Si as miñas notas non me fallan, son 12 mocións co acordo de Xunta de Portavoces, que a moción número 7 de Compostela Aberta, a moción número 10 do Partido Popular, a 11 do BNG e a 12 de Compostela Aberta, que falan tanto as marchas da dignidade como do referéndum das pensións, do sistema público de pensións, a garantía e fortalecemento do sistema público de pensións, sexan polo menos debatidas nunha única quenda e logo votadas cada unha dependendo da posición de voto de cada grupo, non? Pero con esa acotación, damos comezo logo ás mocións e a ver se podemos irnos axustando dada a extensión das mesmas os tempos o máis posible para poder viabilizar o pleno. Empezaríamos co do Partido Popular, presentada para o apoio municipal á Feira do Libro que dende hai 35 anos se ven celebrando na Alameda. Grazas, alcalde. Dime de que presumes e te diré de que careces é un refrán feito a medida de Compostela Aberta. Unha formación que presumía de facer de Santiago unha cidade aberta e libre, como se antes estivéramos engaiolados, de facer todo en colaboración coa cidadanía e pola veciñanza, e xa vemos que non. Para Compostela Aberta os veciños non son todos iguais, uns pagan as reparacións das beiras rúas e outros non, uns reciben multas a unha cuantía en un tempo e outros non, etc. E xa o ano pasado comprobamos como Compostela Aberta amosou o absoluto desprezo aos veciños de Santiago que durante 36 anos traballaron a prol da cultura a través da organización da Feira do Libro na nosa cidade para favorecer e marchar de romaría cos seus. Todos sabemos, e o alcalde de primeira man, que a negativa do goberno de Compostela Aberta de apoiar a Feira do Libro é unha cuestión de intereses personais e empresariais. Pero que o goberno non saiba coordinar, mediar e paliar esas diferenzas di moi pouco do seu traballo, do seu liderado e do seu compromiso coa cidade. Unha tarefa do goberno é ser capaz de aglutinar intereses encontrados a favor dun proxecto común. Claro, vostedes non teñen un proxecto común, o seu relato é un conto, e por iso van facendo iniciativas de aquí e de alá, segundo llas vayan presentando os colectivos afíns, sen unha folla de ruta, sen un plan de acción, sen criterio. En este sentido, consideramos a caída a emenda de engádega do Bloque Nacionalista Galego, e xa decimos que a vamos a aceptar. Nos creemos que a Feira do Libro non pode desaparecer da nosa cidade, porque é a mellor representación da colaboración público-privada, da cooperación interadministracións, e 36 edicións de Feiras do Libro en Galicia avalan esta afirmación. Que se pode mellorar? Sen dúbida. Que se debe renovar? Sen dúbida tamén. E que se debe impulsar? Sen dúbida para nós. Entre todos, afastando personalismos e intereses privados e liderando o proxecto desde o goberno municipal en colaboración con outras administracións e o sector. Señores de Compostela Aberta, Compostela literaria debe de ser algo máis con entidades ao servicio dos seus intereses, algo máis cun plano, cun roteiro, cun obradoiro de escrita. Non pode ser que a capital de Galicia non estea presente no circuito de feiras do libro na nosa comunidade autónoma, que nacen da man do propio sector, e por iso apoiamos e presentamos esta moción para que o goberno municipal apoie de forma decidida a colaboración coa Federación de Libreiros de Galicia para que Santiago sexa a digna sede da Feira do Libro, que a Feira do Libro merece, e que este apoio non sexa exclusivamente económico, sino tamén con iniciativas que contribúan a crear un programa atractivo durante a duración de toda a Feira do Libro. Grazas. Moitas gracias.
Goretti. E se podes explicitar a emenda, que non a teño na explícito documentación, non sei se foi presentada. Teño outra aquí. Me extraña non... Daqui esa. Non tela. Ben, explico agora a emenda e o sentido e agradezo que se acepte incluíla. Nós estamos de acordo con esta proposta tal e como ben recollido na moción que presenta o Partido Popular. Pensamos que é certo que hai pois un sector que leva traballando moitísimos anos pola Feira do Libro para que teña presenza e creemos que ese elemento, esa Feira do Libro dinamizadora, aínda que pase por momentos pois mellores e peores, ten que ser apoiada de maneira decidida por esta corporación e por este goberno. Pensamos, ademais, que non é incompatible para nada, senón todo o contrario, que nunha cidade universitaria con amplísima vinculación cultural, con moitísimas iniciativas a este respecto, pois é perfectamente compatible con outras propostas que poida haber, non? Se hai outras propostas en riba da mesa que poidan estar ao mesmo lado, a carón, noutras datas, iso todo é absolutamente riqueza e pensamos que sí que é lóxico que se garanta esa celebración da Feira do Libro na Alameda, así como nos engadíamos pois ese punto que o Partido Popular acaba de comentar que tamén apoiaría, que é instar a que se realice un plan de defensa do sector do libro, un sector absolutamente estratégico nunha cidade como a nosa, con esta fortísima tradición cultural e que leva anos ameazados, como sabemos, por peches pois de pequenas librerías tradicionais. Nos últimos anos 10 librarías, prácticamente pois todas as persoas que estamos aquí vimos como se pechaban pois a Gali, a González, a Braxas, recentemente pois encontros. A verdade é que cada certo tempo xa se escoita que outras librarías importantes de referencia nesta cidade pois que se ven ameazadas de peche. Debemos tamén de ser capaces pois de facer un plan estratégico en defensa do sector do libro, facer medidas de dinamización da lectura e apoiar todas as iniciativas que haxa a este respecto. Nese sentido, pois non nos parece, a verdade, que de recibo que se apoian unhas iniciativas e non outras, senón que todas as que xurdan, neste caso xurde de colectivos que levan moitísimos anos traballando neles, o lóxico é apoialos e, por tanto, pois xa digo, imos votar a favor desta moción do Grupo Popular coa emenda que nós tamén incorporamos. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. A presidenta da Federación de Libreiros de Galicia puxo en coñecemento do Grupo Municipal Socialista que o 23 de outubro de 2016 solicitou unha entrevista co alcalde coa fin de poder tratar a celebración da Feira do Libro de Santiago 2017. Transcorridos 3 meses en contestación, a Federación de Libreiros volveu a reiterar unha xuntanza co alcalde, neste caso en data 17 de xaneiro de 2017. Este ano 2017 debe celebrarse a 36 edición da Feira do Libro de Santiago, evento que ven promovendo a lectura e impulsando o sector editorial, concretamente o libro galego, condición necesaria para o futuro da nosa industria do libro, elevando consigo oportunidade no avance cultural para o conxunto da nosa sociedade galega. A Feira do Libro en Santiago vense facendo tradicionalmente no Parque da Alameda. Durante unha semana, que pode coincidir no mes de abril ou maio, os libros saen á rúa e achéganse ás persoas. A mellor literatura durante 7 días ao carón da nosa veciñanza. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista non entende que non se reciba e non se escoita a Federación de Libreiros de Galicia e non entende por que se lle retira o apoio a un evento de interese público que se pode mellorar e enriquecer, sen dúbida, pero que ven desenvolvendo unha actividade cultural incuestionable dende hai moitos anos na nosa cidade. Por todo isto e polo que o noso grupo vai votar a favor desta moción, incluindo ademais a emenda de adición do Bloque Nacionalista Galego, que ten por obxecto instar ao Goberno a impulsar a colaboración coa Federación de Libreiros de Galicia no aspecto económico, coa fin de garantir que continúe a celebrarse a Feira do Libro na Alameda de Santiago, así como a Feira do Libro Usado e de Ocasión. Moitas grazas. Vou facer o defensa intentando ser breve. Non sei que lle pasa hoxe aos micros, aos ordenadores, algo sorprendente. Bueno, pois non vai. Bueno, sobran os 8:21 de Paco. Tampouco vai. Agora vai, pois ahora. Incluso máis. A ver, por aclaracións, non? Empezando polo último,
Non teño constancia da primeira petición, da segunda sí, e a reunión celebrouse, incluso tivo difusión. Eu digo porque a tiven eu, ca Federación de Libreiros e ca súa xunta directiva. Celebrouse en alcaldía. É certo que eu teño dende un pouco antes de final de ano as competencias delegadas en cultura, pero bueno, estamos intentando atender todas as peticións, non? E logo, sin ánimo de polemizar, nin incluso tampouco con ánimo de entrar sobre a dinámica dos últimos anos da Feira do Libro, a incidencia ou non que tivo no sector, as queixas e cuestións que darían para un debate moito máis profundo, non? É certo que nos fixamos unha lectura despois do que aconteceu no pasado, no que entendíamos que o papel da institución tiña que ser de facilitación do que era a dinámica do sector do libro entendido integralmente entre librerías, editoras e bueno, xa en un segundo plano todo o mundo da escrita, sobre cal tiña que ser o rol da institución, non? E é certo que despois dunha situación canto menos complexa o ano pasado no propio sector, decidimos xerar e constituir o que se chamou a Mesa do Libro, non? A Mesa do Libro onde nos consta que en teoría está a participar todo o mundo do sector independentemente da posición de cada quen. Digo isto porque eu tamén participei da creación da Mesa do Libro, que entendíamos que non tiña que ter tutela institucional. Constituíuse a Mesa e unha comisión organizadora no teatro principal, foi a reunión, eu asistiu tamén Concha, creo, non? Concha, aquela xuntanza, e hai unha consignación económica importante para as actividades que en ningún caso van a exercer competencia sobre a Feira do Libro, aínda que é certo que a Feira do Libro non ten unha consignación económica directa nos orzamentos, nin os que se van a someter a debate o sábado, nin nos do ano anterior, non? Estabas a falar dunha cantidade próxima aos 30.000 euros e sempre entendendo que as actividades a desenvolver non ían a competir en datas ca celebración da Feira do Libro, e sempre entendendo que a Mesa do Libro tiña que ser superadora das posicións de parte, tanto de Compostela Literaria como dos organizadores da propia Feira do Libro, non? Esa é a posición que hai a día de hoxe, vale? A posición respecto a Feira do Libro, eu tive en xuntanza, vai haber cesión de espazo e se van a intentar implementar actividades de colaboración ca Feira do Libro. É certo que se pedía unha consignación económica que ben podía ser ou monetaria ou a través de actividades. Eu creo que é máis coherente que sexa a través de actividades dado o compromiso adquirido na Mesa do Libro, e esa en estes momentos é a actitude, vale? Respecto á exposición que fai María Antón, non teño ánimo de polemizar. Resultame curioso as súas intervencións na dialéctica de pregunta-resposta, porque deixan pouca emoción, era pregunta e resposta, as cousas que fai, e, bueno, está ben, pero así xa non teño que respostar eu, porque vexo que teño pouca esperanza de incidir na percepción que a concelleira ten sobre a dinámica do goberno. Entón, aforrame moito o traballo, non? Eu creo que sí que é certo que hai que impulsar unha política diferente en torno ao libro. Este nos parece o camiño en estos momentos, e bueno, é o que imos a facer, é dicir, non hai ningún tipo de afán de xerar polémica ca feira, vais a intentar programar actividades e intentar ser colaborativos, pero onde está posto o esforzo económico vai ser na constitución dese gran evento da Mesa do Libro, e esa é un pouco a esperanza pola que fiamos un pouco ao acompañamento ao sector sin grandes estridencias, porque verdadeiramente non queremos ruido, non? E ese é o motivo polo que en principio nos imos a abster, máis que nada pola cuestión de que hai que priorizar a consignación no económico e non nas actividades, que eu entendo que eso non o podo garantizar a día de hoxe, e yo fixen saber os libreiros, pero que hai ánimo colaborativo, que se nos volvimos a poñer en contacto con eles hai uns días e que se queren programar actividades, pois ese é un pouco a posición en estos momentos. Si, eu só quería puntualizar un par de cousas. Non sei se foi fruto da pasión polo apoio á Feira do Libro, pero non era un investimento de 3.000 euros a subvención, de 30.000 euros, perdón, a subvención nominativa que tiña a Federación del Libreiro, sino de 3.000. Sí, non digo a que figura este ano para a Mesa do Libro constituída, que vai no proxecto de orzamentos.
De 30.000 para a mesa do libro. En xeral, para as actividades que se van facer ao longo do ano en torno ao libro. Vale, non tiña entendido eso. No, porque decía que tampouco era un custo excesivo, entendíamos nos o que se apoiaba a feira do libro, tanto do libro novo como do libro antigo. En calquera caso, pois a mesa do libro tampouco cubre todas as partes, e nos insistimos en que, como decía moi ben a compañera Goretti San Martín, a feira do libro pode ser un instrumento máis con todos os matices que queiramos desenvolver. E temos tamén que ter en conta que Santiago é unha cidade receptora de moitos inputs, e na mesa do libro, polo que eu teño entendido, a xente de fora non pode participar, só participan as xentes da propia cidade. E tamén aí, veíamos que podería ser a mellor un déficit. En calquera caso, agradecemos o apoio tanto do Bloque Nacionalista Galego e a súa engádega como do Partido Socialista. Esperamos que este ano non teñamos ningún atranco para un bo desenvolvemento da Feira do Libro. Por certo, eles están esperando unha resposta do Concello. Dende cando? Porque se falou esta semana con eles, me consta. Onte ou antonte din a carpeta para... pero bueno. Vale, de acordo. Pois reiterarei, Goretti. A ver, eu creo que se hai, é lógico que haxa, a aposta que se queira dentro da mesa do libro, pareceme unha boa iniciativa. Se aí hai 30.000 euros, o lógico tamén parece que debería haber vontade política para que dai houvese unha cantidade tamén para a feira do libro, porque ceder espazo e actividades, para min xa vai de seu, é lógico. Unha feira que se celebra aquí, na Alameda, coa tradición que ten, coa historia que ten, eu creo que non é tanta a chega que eles piden. Eu creo que era lógico retomar, reconsiderar esa cuestión, e que unha parte pequena sí que puidese ir para financiar un evento como este. Pero pareceme que senón queda un pouco descompensado, porque a mesa do libro seguramente terá moito futuro, oxalá, e será para ben da cidade e do sector no seu conxunto. A feira do libro é unha realidade, xa digo que con todas as melloras que se lle poidan facer, pero é unha realidade que está aí. Seguramente que o que solicitan non é tanto, tampouco era tanto, como se acaba de comentar, o que se lle daba. Eu diría que se desa consignación económica non podería sair unha partida para así apoiar directamente a feira do libro. Moi brevemente, nós tamén apoiamos instar ao goberno do Concello efectivamente a aportar esa subvención para o desenvolvemento da Feira do Libro, porque ademais pensamos que é perfectamente compatible da Feira do Libro, porque pensamos que é perfectamente compatible co desenvolvemento das actividades da Mesa do Libro. Bueno, eu sin ánimo de polemizar, ao mellor non me expliquei ben, María Antón. É certo que a subvención nominativa a feira eran 3.000 euros, que se eliminou o ano pasado. Eu que estaba falando da consignación este ano para a Mesa do Libro, onde sí que está todo o mundo, independentemente de que non sei as vontades que hai dentro dela, pero está todo o mundo, de Compostela, pero tamén libreiros están. E de feito buscouse unha non competición ca Feira do Libro, ninguna colisión, sino unha redefinición dun espacio unitario. Eu agora estou falando un pouco pola coherencia dos pasos dados. Outra cuestión é que tampouco haxa que infravalorar a mellor as cuestións de colaboración vía actividades que se podan facer, que tamén son monetarias, porque eles tamén os pediron directamente na petición. Bueno, estudiarei, eu non estou, Goretti, habilitado para tomar unha decisión aquí nestes momentos, porque forma parte de outros espacios, evidentemente, e estaría sendo pouco leal con esos espacios. Por eso marcamos a posición de abstención e digo o que eu fixen personalmente cas xuntanzas e cas cuestións que si castiguen. Pero bueno, nos vamos a manter a abstención con un pouco ca explicitación, e iso non significará que non busquemos algunha fórmula de facilitación. Pasamos a votar, señor. Entendo, señor alcalde, que se inclúe a emenda presentada con o BNG no texto do PP. Vale, pois nada, entonces con esta inclusión, votos a favor da moción presentada polo PP. Gracias, 14. Abstencións. Gracias. Pasaríamos ahora a moción do BNG para promover o coñecemento da obra e do compromiso coa lingua, coas mulleres e co país da Rosalía de Castro.
Ben, ainda que é evidente que este Concello no anterior pleno justamente fixemos quizáis o maior que podíamos facer para promover o coñecemento da figura de Rosalía de Castro, co tema finalmente de que o aeroporto pase a ter esa denominación, xa que está aí o 24 de febreiro, o día en que se cumpre o 180 aniversario do nacemento de Rosalía de Castro, día declarado por este Concello como Día de Rosalía, tamén o 100 aniversario da estatua que está na Alameda do Parque de Santiago de Compostela, no Parque da Alameda, pois era lóxico desenvolver unha serie de actividades arredor desta data. Supoño que xa haberá algunhas propostas, algunhas que estarán nestes momentos, pero máis que non as coñezo, polo menos coñecer cales son e intentar ver se estamos de acordo nalgúnas delas que aí propoñemos dentro da liña do solicitado pola Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, que todos os anos veñen pedindo a todos os concellos, que a todas as institucións en xeral, que fagan calquera tipo de actividade arredor da dignificación da súa figura. Entón aí poñen algunhas como as seguintes, xa digo que non teñen que ser exactamente esas, mas si actividades en que se intente implicar a veciñanza, que se fagan lecturas, que se coñeza a súa obra ou que se visibilicen os seus textos de Rosalía, os seus versos a través de pancartas ou de murais, que se desenvolvan actividades para promover o seu coñecemento, que se participen nos actos que haxa no Concello. Concretamente xa hai un este domingo, día 19, no Panteón de Galegos Ilustres, organizado pola Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega tamén, que se apoian en xeral todas as movilizacións que vayan, que teñan a intención de promover a lingua e a literatura galegas, porque Rosalía de Castro non hai que esquecelo que foi unha das pioneiras na súa defensa da lingua, na súa recuperación para a escrita. Así que nese sentido van estas propostas de acordos tamén que inclúen unha solicitación para que se busquen aquelas propostas legislativas que poidan axudar a activar aínda máis as políticas lingüísticas a prol do galego, que sabemos que son ben necesarias en distintos ámbitos, fundamentalmente no ámbito da infancia e da xuventude de maneira principal. Gracias, Mila. Grazas, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. Como lembraba a compañeira Goretti San Martín, hoxe de novo a figura de Rosalía de Castro é protagonista deste pleno e con ela da man a nosa lingua. Rosalía é unha muller culta e ilustrada que venceu aquela timidez e aquela presión social que por ser muller padecía e que consolidouse como unha muller forte e unha muller valente, representativa da literatura non só galega, sino española do século XIX. Cando arranca como novelista con La hija del mar, proclama moi claramente que o fai porque aínda nese momento as mulleres non lle está permitido nin escribir sobre o que saben, nin escribir sobre o que sinten. Rosalía proclamou daquela a valía das mulleres como seres de coñecemento activo e non só como seres de sentimentos. Foi defensora da identidade galega, inauguradora da literatura galega contemporánea, e podemos dicir que sin exageración ninguna, Rosalía inaugura a historia contemporánea dando inicio ao proceso de recuperación lingüística e literaria do galego. Empregou a resurrección da nosa lingua como unha espita para, a partir de aí, despertar a necesaria dignidade e o necesario orgullo sobre a conciencia de ser galegas e galegos, a defensa das clases populares galegas e de toda a súa cultura. É paradóxico, non? A obra de Rosalía, que hoxe é estudada en todo o mundo, non disfrutou no seu tempo de igual sorte, mais ben podese afirmar que foi marxinada. Rosalía amosouse crítica e denunciou situacións que a sociedade admitía impasible. Manifestouse sempre como a feminista e amaba a súa terra con paixón. Por iso quixo dignificar a lingua dos seus antergos escribindo nela, dando así inicio o proceso de recuperación lingüístico-literaria do galego despois de séculos de abandono dos usos cultos. Remato xa, pois, dicindo que o Grupo Municipal Socialista votará favorablemente os acordos que recolle a moción presentada polo BNG co obxectivo de organizar actividades conmemorativas e visibilizadoras sobre a vida, sobre a obra e o pensamento da nosa escritora.
Amosamos tamén o noso apoio á petición de mudanzas legislativas e reivindicacións que axuden ao avance para que as institucións, comenzando pola Xunta de Galicia, cumplan coas súas obrigas e poñan o galego no lugar que lle corresponde. Así pois, o noso voto será favorable. Grazas. Gracias, Mila. Por parte do Partido Popular, María. Grazas, alcalde. Boa tarde. Vou facer unha intervención por coherencia e agardo que saiban disculpar a miña frialdade ou a miña falta de corrección, porque non alcanzo a ver certa innovación. No pleno de xaneiro do ano pasado presentou o BNG unha moción solicitando exactamente o mesmo acordo, daquela con motivo dos 179 anos do nacemento de Rosalía de Castro, e nesta ocasión o 180 e probablemente o ano que ven sexa o 181. Eu casi sería partidaria de que o recoñecemento a Rosalía de Castro estivese no calendario de todos os gobernos e despois a liberdade de cada un deles de facer os actos que máis conveña a forma que vexan a Rosalía, a súa ideoloxía e o seu xeito de velo. É dicir, non me vou, de verdade, xa o dixen noutra ocasión, a partir aquí a camisa limpando a conciencia e sin facer nada. É dicir, aquela moción como esta propoñía exactamente no punto 1 unha serie de actividades concretas para promover a obra e figura de Rosalía, son as mesmas. No punto 2, apoiar movilizacións de reivindicación do futuro galego. No punto 3, a mudanza da política lingüística da Xunta. Naquela ocasión pedimos a votación por puntos que, obviamente, era favorable daquela e favorable agora a todas as actividades relativas á promoción da obra da escritora, e non aos puntos 2 e 3, e non para votar en contra, senón para absternos, porque eu, personalmente, compartimos o espírito e o contido, pero non estamos seguros do éxito destas iniciativas. Como xa dixen naquel momento, a nosa posición foi esa, non se nos permitiu votar por puntos, abstivémonos, con todo foi aprobada, co apoio de Compostela Aberta e PSDG, e como xa dixen noutra ocasión, pois naquel pleno deixaron as conciencias limpas e non se fixo nada. Ninguén reclamou nada tampouco, nunca. E agora traes exactamente o mesmo. Non sei, eu agardo que o próximo ano, en febreiro, de ter que volver a lembrar que se cumplen anos de nacemento de Rosalía, sexa para propoñer outras actividades distintas, porque estas xa se teñan feito. Eu non son optimista, como digo, tampouco son optimista en que estas actuacións, é obvio que se pode participar e se debe en todas as iniciativas a prol do galego, que, non sei. A boa noticia ao mellor é que na do ano pasado pedíase que o acordo fose para o mes de febreiro, e este ano xa se pide que seña para todo o ano 2017, así que malo será. A nosa posición, claro, vai ser a mesma. Votamos favorablemente os puntos, si se pode, que supoño que non, pero o punto 1, porque claro, compartimos todo canto recoñecemento se faga a Rosalía de Castro, porque eu non vou repetir a miña intervención do ano pasado, nin vou a expresar o recoñecemento deste grupo a obra e figura que influiu de tantos xeitos na nosa identidade, no noso espírito. Bueno, e xa dirán como se pode votar. Eu estou moi abraiada, non quero intervir máis, grazas. Bueno, me quedo cos 6 minutos 36 de María, e me sobra. Vou facer eu intervención tamén deste punto para anunciar o voto favorable do Goberno de Compostela Aberta á moción, independentemente cal sexa o modo de votación finalmente adoptado polo Grupo Municipal Propoñente. Constame que vai haber presencia e que hai actos en marcha, non só vencellados a través da ELGA, sino tamén a través da Fundación Rosalía de Castro e outras institucións. Imos a participar con presencia institucional e en algúns casos activamente deles, e hai actividades complementarias que lle daremos a información por escrito, porque en estes momentos non teño esa información, Goretti. Entón prefiro non actuar de fala barato e si ser concreto, non? Por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Goretti, segunda candidata. Sí.
Ben, agradezo o apoio dos grupos do PSDG e de Compostela Aberta e anuncio yo tamén ao Partido Popular que imos innovar, imos deixar votar por puntos neste momento. De calquera maneira quero facer unha explicación a respecto das cuestións que decía a portavoz neste caso do Partido Popular. Claro, sempre existe algo de ritual en moitas das cuestións que facemos nas institucións a respecto de determinados días. O caso é que si consideramos este día como importante ou non, exactamente o mesmo ritual que facemos cando facemos un minuto de silencio en todos os plenos. Ao final, claro, podemos suprimir moitos dos rituais que facemos arredor de datas que son significativas e que o lóxico é poñelas en riba da mesa para decir, imos facer, porque isto é necesario facelo todos os anos. O que se pode, por suposto, aí hai unha idea de promover accións como as seguintes. Pódense modificar, pódense innovar, pódense facer outras. Estou segura de que cada ano non van ser exactamente as mesmas, pero hai cuestións que é lóxico volver a traer aquí en cada un dos meses en que se celebran, que se reivindican determinadas cuestións, porque iso tamén serve para que, polo menos, reafirmemos, promovamos, ou o único é se non incluímos este día no calendario. Pero ao mellor, se facemos unha moción sobre o 8 de marzo, todo o mundo entende que é lóxica facela, ou sobre o 25 de novembro, pois o 24 de febreiro tamén parece lóxico que lembremos iso. Entón, nese sentido, claro que hai cuestións reiteradas, xa digo, porque, en todo caso, a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega nos atendemos a súa petición e que se fagan isto. De todas, intentaremos traer máis imaginación para o ano próximo, pero teñan a certeza de que traeremos unha moción tamén para celebrar o Día de Rosalía, porque pensamos, xa digo, que é necesario, e eu xa comecei tamén dicindo que este ano había unha novidade e é que non hai maior impulso que a posibilidade de que o aeroporto desta cidade teña o nome de Rosalía. Así que, agradecendo o apoio e si deixando que se faga separación entre os distintos puntos, se hacen máis. Gracias. Mila, algo que engadir? María? Sí, grazas. Efectivamente, estou de acordo coa compañeira Goretti en que claro que ten que existir. Por iso, por exemplo, a ninguén se lle ocurre traer algo en relación ás letras galegas. As letras galegas están o 17 de maio, celebranse as letras galegas e o Concello fará os actos que, en función de cada goberno, fará os actos os que máis lle conveñan. O minuto de silencio non imos pedir, facémolo, cada inicio. O 24 de febreiro, por iso decía, ten que estar no calendario de cada goberno. Despois si podemos suxerir determinados actos, pero que ten que estar. Eu agradezo, de verdad que sí, que agradezo a iniciativa, o que pase que ver unha copia, parecíame, eu estaba escoitándome, sabes, como levitando, escoitando o mesmo que fai un ano e as mesmas actividades. É certo que se puderon ter feito algunhas, pero o certo é que ninguna das que está aquí. Entón, bueno, reiteralas sonaba así como un pouco a facer isto por quedar ben e non sentirlo de verdade. Por eso a miña intervención atropellada, que sigue sendo atropellada. Gracias por permitir o voto por puntos. Moi ben, pois, señor secretario, pasamos o voto por puntos. Votos a favor do primeiro punto da moción, unanimidade, entendo. Gracias. Votos a favor do segundo punto da moción, tamén os do PP poden votar se queren, Segundo punto da moción. Non. Votos a favor, dixeches. A favor, perdón. Perdón, é que estás a orar. Bueno, votos a favor do segundo punto da moción, 14, efectivamente. Votos a favor de abstencións. Vale, gracias. 9. Votos a favor do terceiro punto da moción, 14, e abstencións, 9. Gracias. Pasaríamos a unha terceira moción que tamén do BNG relativa aos danos causados polos temporais e a responsabilidade das compañías eléctricas suministradoras. Bueno, vou intentar ser breve porque
Na propia moción xa se reflexan pois, os puntos concretos que solicitamos, en calquera caso facer unha exposición dun par de minutos atendendo pois, a hora na que estamos neste pleno, non? O primeiro temporal deste ano, ou a primeira sucesión de temporais deste ano, pois provocou importantes costes, non, no suministro eléctrico en todo o país, pero a comarca de Compostela pois, foi unha das principais afectadas, non? Na comarca pois, temos concellos como puido ser Brión, como Trazo, como Touro, como Boqueixón, como Oroso, como Teo, tremendamente afectados, pero non é menos certo que o Concello de Santiago tamén tivo parroquias como Figueiras, como Aríns, como Marrozos, como a Barciela, como Cesar, como outras, incluso algún barrio da propia cidade que sufriu pois, importantes cortes, non? Bueno, eu creo que o que aconteceu pois deixa tamén as claras pois como é o modelo de explotación enerxética no noso país, non? Os galegos e as galegas asumimos todos os custes, fundamentalmente medioambientais, a través de encoros, de minicentrais, de térmicas, de parques eólicos, incluso tamén os custes de transporte desa enerxía a outras partes do Estado, e ningún beneficio, non? Ningún beneficio que se poida trasladar pois, nunha tarifa eléctrica propia reducida ou incluso nun mantemento mínimamente aceptable da rede eléctrica, non? Todo iso ten provocado pois, graves persuicios. Fálase sobre todo dos económicos, que son moi evidentes, sobre todo no sector primario, das explotacións agrogandeiras pois, que necesitan frío por o leite, que necesitan electricidade para muxir as vacas, tamén do sector comercial, do pequeno comercio e tamén da pequena e da mediana industria. Pero hai outro tipo de trastornos que son os persoais que para nós desde logo non son menos importantes, non? Xente que necesita de electricidade pois, para máquinas para respirar ou para cadeiras de rodas eléctricas, xente que perdeu todo o que tiña nos frigoríficos, que no caso do rural despois do período de matanza pois non é precisamente perdas pequenas, ou o que supón en termos de incomunicación, non? De non ter ni siquiera onde cargar un teléfono móvil ou moitas veces sin directamente poder usar o fixo, non? E todo isto pois, en pleno ano 2017 e con algunhas parroquias, algúns lugares que estiveron até 3 días, non? Sin suministro eléctrico, non? E todo iso ao mesmo tempo que desde o noso punto de vista pois, se producen prácticas non só condenables, en algún caso, desde o meu punto de vista, obscenas, non? Todo o proceso de privatización e funcionamento da maioría destas eléctricas, prácticas absolutamente oligopólicas no que é a fixación dos precios, o tema das portas giratorias, pois a mellor nin mentalo, porque temos un ilustre coñecido que recentemente un dos beneficiarios desas portas giratorias, e despois incluso vemos pois, unha insensibilidade total a hora de abordar outro tipo de problemas como a pobreza enerxética ou outros, non? Por tanto, nos o que pedimos é, en primeiro lugar, que o Concello materializa o acordo plenario que tomamos hai poucas datas a respecto do cobro dos tendidos eléctricos debidamente, non? Tal e como agora faculta a lei. A posta a disposición, como facía tamén petición o Grupo Socialista no seu rogo da OMIC para veciños e veciñas a hora de poder centralizar e poder asesorar nas denuncias, e tamén que por parte do Concello se faga unha avaliación, se non supoño que xa estará feita, dos danos producidos tanto en infraestructuras e servicios públicos como privados, e sobre todo que existe tamén a Xunta de Galiza pois a habilitación, hai algunhas medidas que xa están tomadas desde unha perspectiva de liñas de axudas, de exixencia de responsabilidades e de sancións non de paripé sino reais ás propias compañías, especialmente a Unión Fenosa, e desde logo pois eu creo que o mínimo que se debería obligar as compañías é a pagar con fondos propios das compañías unha auditoría externa encargada polo propio goberno galego a respecto da situación da rede, non? Por último, decir que os días seguintes a todo isto
Unión Fenosa publicaba anuncios de páxinas enteiras en xornais, non? Eu creo que pedir disculpas nunca está de máis, pero desde logo a mellor disculpa que se pode pedir aos veciños e veciñas é que isto non volva a pasar, que se tomen as medidas necesarias para que non volva a acontecer e desde logo que se indemnice dun xeito rápido e xusto as persoas afectadas. Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. En aras da hora na que estamos, eu voume remitir ao rogo que acabamos de presentar aí un tempo. O que sí que me gustaría sería engadir unha cuestión, efectivamente, Rubén, dicir, o que non é de recibo é que cos datos que temos de pobreza enerxética no noso país, que as compañías eléctricas suban o prezo da luz e por enriba non sexan quen de garantir o suministro, pois a verdade é que totalmente inaceptable. O noso voto vai ser favorable, evidentemente. Gracias, Paco. Maite. Boas noites. Nós tamén imos a votar favorablemente a esta moción porque estamos de acordo co contido da mesma, aínda que non coa exposición de motivos que fixo o portavoz do BNG. Porque estamos de acordo con que hai que apoiar as persoas e familias, así como arranxar os desperfectos causados por este conxunto de temporais encadeados só superados en intensidade por lo temporal Klaus do ano 2009. Pero tamén convén matizar unha serie de cuestións sobre o que estamos a instar ao goberno galego, xa que a maior parte das propostas, das demandas que se recollen na moción, de feito xa están en marcha e xa están anunciadas, e alguna incluso está feita, por exemplo, a cuantificación, valoración dos danos producidos por estes temporais nas instalacións, infraestructuras e servizos públicos. Pero tamén se anunciou a apertura, en primeiro lugar, dun expediente informativo para analizar, para demandar as compañías eléctricas e investigar se actuaron coa debida diligencia á hora de restablecer a corrente e se seguiron os protocolos aceitados, tamén se reclamarán as indemnizacións pertinentes e, ademais, de ser o caso, abrirse o correspondente expediente sancionador. Con relación aos danos, estarse a dar dende o Instituto Galego de Consumo, aquí a colaboración do Concello tamén pode ser importante, non? Dar información e asesoramento sobre o procedimento para que os usuarios podan facer as correspondentes reclamacións, tanto á compañía eléctrica, pero tamén ás compañías de seguros, de ser o caso. E tamén está anunciado que haberá unha liña de axudas para paliar os danos ocasionados por o temporal. Para rematar, simplemente volvo a confirmar o noso voto favorable a esta moción. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Maite. Xan. Vou a ser breve, de verdade, estamos totalmente de acordo e imos votar a favor. Unanimidade, señor secretario. Hai o cuarto, unha moción do BNG para buscar un novo emprazamento para a Escola Municipal de Música, para que a Escola Municipal de Música poida desenvolver as súas actividades con normalidade. Hai unha petición de transacción de Compostela Aberta que xa, por ser leais, o propio portavoz do BNG dixo que non se iba a aceptar, pero bueno, figura, polo tanto. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde, e ao final explicarei tamén por que non aceptamos esa transacción. Bueno, en primeiro lugar, explicar o motivo desta moción, non? Quer dizer, o BNG plantexa esta moción fundamentalmente despois de manter unha reunión tanto co AMPA do Colexio Apóstolo Santiago como ca súa dirección, para poder facilitar a posibilidade de que puderan intervir no pleno de hoxe, que era unha das cuestións que nos demandaban, non? E mentras non teñamos esa modificación do regulamento, como sabedes todos e todas, pois a única fórmula de poder participar e poder falar neste pleno por parte de algún colectivo ou asociación do Concello, pois é que exista un punto na orde do día específico sobre o tema que queren falar, non? Dito iso, e aproveitando que registramos esa moción, a mí me gustaría facer fincapé en un par de cousas, non? Tal e como comentaba a representante da AMPA, nos anos 50 foron os veciños e as veciñas da zona quen cederon os terreos para a instalación dun colexio público de ensino obrigatorio, non?
A partir de aí, inaugúrase o colexio no ano 55, por lo tanto é o colexio máis antigo do termo municipal de Santiago. A partir de aí, o que é certo, sobre todo a partir dos anos 90, que hai un declive, non? Por diferentes razóns que creo que a ninguén lle resultan alleas, un declive no que son as matrículas, e aí, bueno, pues analiza a posibilidade de que quedando espacios valeiros, pues de que se puderan desafectar e que se puderan empregar para outro tipo de usos. Nese caso, pues un uso, eu creo que interesante, por suposto, desde o punto de vista do Concello de Santiago, que era un ensino non obrigatorio, pero que ten que ver con ensino musical, cunha escola municipal de música que viña a complementar outros factores pues que non se abordan ou non se abordan do mesmo xeito, pues, por exemplo, actualmente nun conservatorio profesional de música ou noutro tipo de ensinanzas regladas ou non regladas, non? Que o que acontece? Bueno, pois que a situación desde os anos 90 até hoxe pois ten mudado sustancialmente, non? Afortunadamente o colexio recupera matrícula e, como comentaban por parte da AMPA, pois nos últimos anos incluso un aumento do 114%, pero en calquera caso aumentou nos últimos anos e hai unha perspectiva de que se as cousas se siguen facendo ben por parte da equipa directiva e por parte da AMPA, pois que se poida seguir aumentando nos vindeiros anos. E o que teñen é medo, primeiro, de que eso non se poida materializar porque non hai espacio físico para facelo, e segundo, que as condicións nas que actualmente teñen que tomar aulas os nenos e as nenas non son as condicións mínimas exixibles nun colexio público no ano 2017. Desde logo, un aula que está preparado para 10 nenos non debe albergar 20, e desde logo non se deben dar aulas nunha instalación que non ten luz exterior, por un exemplo, non? Por lo tanto, a nos parece moi importante a ensinanza que se pode dar na Escola Municipal de Música, unha Escola Municipal de Música que ademais medrou tamén moito na súa matrícula e hai máis de 400 rapaces e rapazas cursando estudos. Creemos que tamén queda pequena actualmente a instalación de sala do Santiago Apóstolo para a propia Escola Municipal de Música e, polo tanto, creemos que é acuciante buscar unha solución que sexa satisfactoria para as dúas partes, non? Por unha parte, poder dotar dun espacio máis digno, máis amplo e máis acorde cas necesidades actuais e futuras da Escola Municipal de Música, e por outra banda poder garantir no corto prazo pois que nun ensino que é reglado e que é obrigatorio pois se pode dar nunhas condicións axeitadas, non? Nese sentido, que o que propón o Bloque Nacionalista Galego, o que intentou tamén por enriba da mesa no proceso de negociación dos orzamentos ou con esta moción? Pois basicamente o que queremos son tres cousas, non? A primeira, que haxa un compromiso político, e a forma de solemnizar ese compromiso político eu creo que a mellor, desde logo, é cun acordo plenario, e se pode ser por unanimidade, pois mellor, un acordo político conforme o Goberno Municipal de Santiago, a Corporación, entenden que é necesario buscar unha nova ubicación para a Escola Municipal de Música. Punto número 1. Punto número 2. Hai no que facer o antes posible, non? Nos puñamos na nosa moción a data orientativa de iniciar o curso 2017-2018. Eso non se puña dun xeito casual. Nos entendíamos que en función da nova ubicación eso podería ser factible ou non. É evidente que se a idea do Goberno Municipal pois, é a de construir unha nova instalación, eso non é posible abordar nos meses. É evidente que se a idea do Goberno Municipal é a rehabilitación integral e a adecuación integral do Ramón Cabanillas, pois tampouco se vai poder facer nos meses, e, por tanto, nós non facemos cabalo de batalla diso en función da ubicación. Creo que hai outras ubicacións que sí que poderían facilitar poder garantir o inicio do curso. En calquera caso, nós queremos que ten que haber un acordo e que ten que haber un acordo de facelo o antes posible. Dentro diso, creo que tamén hai graduacións e eu creo que sería razonável, incluso mentras se fai ese proceso, pois que pode ser máis demorado no tempo, que xa houbera algún avance concreto, material, a respecto de algún espacio parcial dos que están utilizados agora mesmo pola Escola Municipal de Música, que paulatinamente se puidera ir cedendo para uso educativo, non? E en terceiro lugar, bueno, pois que a resultante final ten que ser
que mellore todo o mundo, non? E a resultante final ten que ser que os nenos e as nenas do Apóstolo Santiago poidan utilizar os aularios que actualmente ocupa a Escola Municipal de Música e, polo tanto, non estar hacinados e poder ter ese ensino regrado nas mellores condicións posibles, e que, por outra banda, a nova ubicación da Escola Municipal de Música permita ter unhas mellores instalacións máis espaciosas, con mellores condicións e, en calquera caso, incluso con unha perspectiva a medio e longo prazo, non? Por lo tanto, ese é o obxecto da nosa proposta, e o motivo de non aceptar a emenda tamén vai nunha segunda dirección. A mí me parece estupendo corresponsabilizar a todas as administracións públicas que se estima oportuno. Eu creo que é a responsabilidade dun bo goberno buscar financiamento ou cofinanzamento para moitas das actuacións que ten que levar adiante. En calquera caso, eu creo que eso non ten que ser o elemento central neste momento. Eu creo que eso dou por sentado, que o Concello poida pedir axudas a outras administracións públicas ou que poda buscar modelos de cofinanciamento para abordar esa actuación, ou fondos europeos ou outro tipo de cuestións. Non llevemos absolutamente ningún problema. Ahora, creo que no que é o acordo político a tomar neste momento, creo que non é o fundamental, sino o fundamental é o compromiso de abordalo antes posible e facelo do mellor xeito que se poida. Eu creo que por parte das nais, dos pais e da propia directiva se foi xa extremadamente paciente ao longo de todos estes anos. Eu creo que esa decisión que se tomou no seu día seguramente estaba totalmente xustificada e era unha forma de optimizar un espazo público. Eu creo que a Escola Municipal de Música xogou un papel moi importante nesta cidade e ojalá que o poida seguir xogando e acrecentadamente no futuro, pero eu creo que ten que haber un acordo político para solucionar isto e solucionarlo xa, e polo menos darlle unha perspectiva que no corto prazo a pais e nais isto se vai a solventar. Gracias, Rubén. Gonzalo. Boa tarde de novo a todas, todos. Efectivamente, nos últimos anos incrementouse notablemente o número de alumnos do Colexio Apóstolo Santiago, ao tempo que medrou espectacularmente a matrícula na Escola Municipal de Música, instalada neste colexio dende o ano 2003. Na inauguración da Escola Municipal de Música impartíanse 7 variedades instrumentais: violín, flauta, clarinete, saxofón, vento metal, piano e percusión. Na actualidade, conta con 20 especialidades instrumentais, 4 plans de estudios, o PEX, o PEPA, música moderna, música tradicional, ademais de compartir espazo cas clases de danza. O xeito do Goberno de Progreso, que a posta en marcha desta escola no 2003, era ofrecer un amplo campo de actividades musicais para todas as idades, grupos sociais, ofrecendo ensinanza musical e promovendo a práctica instrumental e vocal, ao tempo que se pretendía fomentar a creación de agrupacións musicais. A decisión de ubicar a Escola de Música no CIP Apóstolo Santiago foi adaptada pola baixa matriculación nese momento e coa fin de dinamizar o propio barrio de Almacia. Nos últimos anos, gracias ao gran traballo desenvolvido pola AMPA do centro, así como pola Confederación de AMPAs, respecto á promoción desta escola como referente da nosa cidade, conseguiron un incremento, como ben falaban antes, de chegar casi a 150 alumnos. Isto, sumado ao incremento do número de alumnado da Escola Municipal de Música, provoca un claro problema co espacio que sería necesario para o bo desenvolvemento das necesidades, por un lado, do CIP e por outro, da propia escola. O Grupo Municipal Socialista tamén cree que os tempos xa son chegados. Por tanto, estamos no momento de iniciar o procedimento de adoptar unha solución que poida satisfacer as necesidades requeridas por uns e por outros. Por lo que entendemos que deberá, en primeiro lugar, redactarse un informe no que se estude a posibilidade de ubicar a Escola Municipal de Música en outro inmoble propiedade do Concello, como podería ser, como se ten comentado, o Colexio Ramón Cabanillas, e ver ese custo aproximado da súa remodelación, ou ben, se sería máis viable económicamente a construción dun novo edificio en algunha das parcelas municipais de uso dotacional das que dispoñemos. Poñemos un exemplo: temos unha parcela dotacional que está situada a carón da ludoteca en Fontiñas.
Unha vez informados da mellor e máis rápida solución, que o que hai que conquerir, o Grupo Municipal Socialista propón que se estudie a posibilidade de que o Concello asine un convenio de colaboración coa Consellería de Educación e Cultura da Xunta de Galicia para abordar a financiación da construción ou remodelación do novo centro. Obviamente, a Xunta, no caso de que se traslade da Lei a Escola Municipal de Música, volvería a recuperar un espazo no cal o Concello de Santiago no seu día pois investiu, non sei se preto de 500.000 euros. Por iso hai que buscar entre todos a mellor das solucións, non? María Antón. Gracias, alcalde. Pois nós concordamos coa moción do Bloque Nacionalista Galego na necesidade de dar unha solución a esta cuestión que satisfaga ambas as dúas partes, tanto a comunidade educativa do CEIP Apóstolo Santiago como a comunidade educativa da Escola Municipal de Música. Porén, teño que lembrar que no pleno do 19 de maio de 2016, vai case un ano, este grupo municipal debatiu a moción de Compostela Aberta que secundaron o resto dos grupos para a ampliación do Conservatorio Profesional de Música. Por que falo disto? Porque o noso grupo municipal proponía xa naquel pleno que o Goberno de Compostela Aberta traballara nun proxecto xeral, integral, do que supón as ensinanzas musicais en Santiago de Compostela, e xa nomeábamos expresamente a Escola Municipal de Música porque éramos conscientes da cuestión que hoxe se trae aquí. Se consideramos realmente que Compostela é música e que este título é algo máis que unha base de datos dos grupos musicais do noso Concello, o Goberno debería poñerse a traballar en todos os eidos nos que ten responsabilidade ou corresponsabilidade. O propio Conservatorio, a Escola Municipal, a Escola de Altos Estudios Musicais, a Banda de Música, etc. Mais o sector privado, particularmente aqueles que se benefician de equipamentos municipais ou que reciben subvencións nominativas para a realización de actividades de ensinanza musical dentro ou fora dos equipamentos municipais. Pero claro, non se nos fixo caso. Para vostedes iso era moito. Porque é máis sinxelo pedirte a Xunta de Galicia ampliación do conservatorio, así xa cumprimos coa comunidade educativa. Así a pelota está noutro tellado. Aí non, vai ser que non, porque desde maio non fomos quen de enviar o acordo deste pleno á Xunta de Galicia. Era ben sinxelo, señor Dios, era unha carta do acordo do pleno ao Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Pero non, nin se mandou. Pero volvendo ao que nos ocupa hoxe, para o noso grupo a educación regrada prevalece sobre calquera causa, polo que apoiamos as reivindicacións da comunidade educativa do Centro Apóstol Santiago. Pero non somos insensatos e vemos que a solución óptima que pasaría porque a Escola Municipal de Música atopase un novo emprazamento que cubrise as súas necesidades é unha solución a medio longo prazo. Por tanto, o Goberno de Compostela Aberta debe buscar unha solución que permita o desenvolvemento do ensino no centro en mellores condicións das que está agora e que facilite a matrícula do centro para o vindeiro curso escolar. Na contorna inmediata do centro, todos o sabemos, hai equipamentos municipais que tamén lle afectan e que misturan e complican máis ás veces as solucións, pero entendemos que é responsabilidade do Goberno de Compostela Aberta trazar o camiño aceitado para que o alumnado do Apóstolo Santiago recupere espazos que lles permitan desenvolver o seu aprendizaxe nas mellores condicións. E iso inclúe o servizo de comedor e as actividades extraescolares. E non nos esquecemos da comunidade educativa da Escola Municipal de Música e sabemos que eles tamén teñen problemas para desenvolver o seu traballo. Por iso, e enlazo coa primeira parte, pedíamos xa no mes de maio do ano pasado un estudo e un proxecto para as ensinanzas musicais da cidade co obxectivo de optimizar espazos e recursos humanos e económicos. Iso é gobernar. A ver a quen lle pasa esta pelota agora, señor Dios. A súa concellería converxe en o CEIP e a Escola de Música. E espero que non vistamos un santo para desvestir outro e que non sexamos cortoplacistas que poñamos parches. O Grupo Popular volve a pedir aquí un proxecto global para as ensinanzas musicais en Santiago. Na nosa opinión, mentres non se atopa o espazo ou se vai pensando nese espazo que podería solucionar, digamos, a medio e largo plazo o tema, pois entendemos que compre reordenar todos os espazos que hai no CEIP e na súa contorna para tomar unha solución que sexa beneficiosa para todos. E non teño que lembrar que esos espazos pois son unha nave que hai ali o Centro Xove, o propio Centro Sociocultural que ten unhas oficinas da extinta Urbana Norte, etc. Entendo que vostedes coñecen ou deberían coñecer mesmo mellor que a min neste momento cal é a real situación. Por iso imos apoiar a moción do Bloque Nacionalista Galego. Manolo, a túa quenda. Grazas, señor alcalde. Compañeiros, compañeiras, boas tardes.
Quixera empezar por agradecer a iniciativa do BNG en relación coa Escola Municipal de Música. Anunciamos, é certo, en xunta de portavoces, o noso voto favorable sempre cando a transacción proposta por Compostela Aberta prosperase. Non foi así e o lamentamos. Empezo por manifestar co respecto e o cariño que lle teño a Rubén que o título escollido para a súa moción non é especialmente afortunado, nin siquera Rubén, desde o meu punto de vista, responde á realidade. Estamos a falar, según indica, a moción esencialmente da Escola Municipal de Música, da procura dun novo emprazamento para ela. Iso é o que pretende, en síntese, a súa iniciativa. E tamén fala vostede de desenvolver as súas actividades con normalidade, entre comiñas. Creo que estaría ben que nos preguntáramos todos, antes de nada, consultouse coa comunidade educativa da Escola Municipal de Música, coas máis de 450 familias usuarias, coa súa dirección e equipa directiva, estuveron aquí, hoxe pola tarde algúns tamén, co seu profesorado, 22 profesores e profesoras. Parece razonable que antes de decidir algo tan relevante como trasladar unha escola municipal de música a outra ubicación, consultemos, escoitemos. Desde logo, esta concellaría o fixo, o fai e o seguirá a facer, é dicir, ningunha decisión á marxe da comunidade educativa da Escola Municipal de Música, porque é a nosa responsabilidade e porque estamos a falar dun servizo público municipal, repito, servicio público e municipal de carácter educativo. Rubén sabe, ademais, que a Escola Municipal de Música responde a unha iniciativa dunha persoa, daquela concelleiro do BNG, Xosé Manuel Iglesias, dos seus esforzos, das horas de traballos dedicados, do tempo de negociación investido coas distintas administracións, para que Santiago de Compostela contara cunha escola municipal de música digna, nas mellores condicións de calidade posibles. Aproveito o meu recoñecemento público á súa xestión. Digo que o concelleiro sabe que a Escola Municipal de Música leva 17 anos desenvolvendo as súas actividades con total e absoluta normalidade, máis aínda, cun éxito notable. De feito, naciu para un número de alumnos e de alumnas que hoxe está amplamente superado. Máis de 450 persoas estudian hoxe nas súas instalacións. Son outras tantas familias que confían nesta escola, no seu profesorado e nas súas ensinanzas, que teño que decir que están recoñecidas pola Consellería de Educación e Ordenación Universitaria no Rexistro de Escolas de Música e Danza da Comunidade Autónoma de Galicia. De feito, o actual emprazamento, aproximadamente 1.200 metros cuadrados do vello Colexio Apóstolo Santiago, é froito dun convenio de colaboración entre as dúas institucións, o Concello e a Consellería, que significou, ademais, unha notable inversión municipal para adaptar aqueles espazos ás novas ensinanzas, insonorización, aillamento, novas aulas, locais de ensaio de instrumentos, etc., por valor non inferior a 500.000 euros, imprescindibles daquela para adaptar o colexio ás necesidades dunha escola municipal de música moderna e de calidade. Fíxose certamente nun momento en que o CEI Apóstolo Santiago tiña moi pouco alumnado. Hoxe, por sorte, a matrícula do colexio foise recuperando paulatinamente até chegar aos 147 alumnos e alumnas, froito tamén do traballo e do esforzo do seu profesorado, da súa AMPA, da propia presencia da Escola Municipal de Música e do esforzo de investimento sostido que vimos facendo colaborativamente o Concello e a Consellería nos espazos que comparten ambas institucións. No caso dos labores de mantemento que por lei ten encomendado o Concello, quero lles dar un dato que penso é contundente e esclarecedor. Demostra a inequívoca vontade do Concello de Santiago de Compostela coa mellora das condicións dos centros de ensino público. Dos 779.000 euros dos que dispuxemos o curso pasado para todas estas labores, 87.323 foron investidos no CEIP Apóstolo Santiago, aspecto do que temos que sentirnos todos e todas, a cidadanía de Compostela, desde logo, moi orgullosos e moi especialmente os do barrio da Almáciga.
Cando chegamos ao goberno municipal, hai ano e medio atopámonos cunha realidade educativa moi complexa nos espacios do vello CEIP Apóstolo Santiago. Estamos a falar dunhos espazos limitados, non menores, nos que non só comparten espazos coa Escola Municipal de Música, senón tamén coa Asociación de Veciños do Barrio, no edificio anexo e posterior, coas oficinas da Urbana Norte, como se dixo, no seu día, e agora tamén coas instalacións do denominado Centro Xove da Concellaría da Mocidade, de tal maneira que a convivencia entre todas e cada unha das entidades citadas, das familias, do alumnado, foise complicando, porque ás veces, contrario ao que dice o refrán, o roce non fai o cariño, ás veces fai feridas, non? Especialmente pola insuficiencia de espazos vitais mínimos dun colexio que está en expansión e dunha escola municipal de música tamén en expansión. A iso temos que engadir a aparición de novos actores, a asociación de veciños, mocidade, o que incrementa notablemente as dificultades de atopar solucións compartidas e asumidas por todas as partes. Quixera que foran conscientes todos os membros da corporación da dificultade que temos nuns espazos compartidos por tantos actores. Calquera actuación ou intervención nun deles pode alterar, e de feito altera, os usos dos outros presentes. Vímolo dunha maneira moi clara en relación cos usos do salón de actos do colexio, unha instalación que lamentablemente aínda non pusén outros moitos colexios de Santiago. Dedicamos moitos esforzos, moitas horas, moitas entrevistas, moitas visitas para clarificar a situación competencial, introducir racionalidade, buscar a colaboración e a cooperación das administracións implicadas. A dotación de espazos para o colexio, con necesidades crecentes de matrícula, como saben, digna e de calidade, corresponde plenamente á Consellería de Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Eu creo que este aspecto non ten discusión posible, a búsqueda de espacios e a solución aos problemas de matrícula. Tamén ofertou, me consta, a Consellería a posibilidade de adecuar o edificio anexo, o posterior, onde hoxe está o comedor, unha sala de percusión, e na parte superior os espazos que utiliza a Asociación de Veciños. Nestas iniciativas o Concello manifestou sempre a súa vontade de colaborar. Desde o Concello tamén propiciamos o uso compartido do salón de actos, o compartir os horarios coa Escola de Música. Presentamos unha proposta desde a Escola de Música que aínda non tivo resposta, mesmo asumimos a posibilidade de facer ampliación de espazos na medida das nosas posibilidades. En todo este proceso de diálogo entre as distintas administracións implicadas, tamén desde o Goberno Municipal buscamos o entendemento e as mellores solucións. Mesmo adiantamos, o fixo o propio alcalde hai uns meses, a posibilidade de buscar unha nova ubicación para a Escola Municipal de Música. É certo que non é fácil trasladar a 450 personas e non é posible construir unha escola de música en 6 meses, non? Polo tanto, falámoslo coa Consellería, falámoslo co Conselleiro, se manexou a hipótese do Ramón Cabanillas, se manexaron outras hipótesis, entre elas a vinculación co Conservatorio Profesional. En definitiva, comprometémonos a continuar e remato, e eu o que lles pido é que retiremos esta proposta, que nos comprometamos entre todos a traer para o próximo pleno, e o digo con toda sinceridade, unha proposta de acordo entre os grupos respecto da solución dos problemas e a búsqueda dunha alternativa viable. O compromiso respecto da vontade de atopar solucións tanto en aquel espacio como un novo espazo para a Escola Municipal de Música nos termos en que Rubén o planteou ao principio, eu creo que está asegurado, ten o compromiso deste grupo, vamos a facelo. Entón, eu vos pediría aos grupos que nos comprometamos, nós así o facemos, a traer unha proposta ao próximo pleno nos términos do que falamos e a poder ser plenamente consensuada entre os 3 grupos. Mais nada e moitas gracias. Gracias, Manolo. Segunda quenda, Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu, co mismo cariño e co mismo respeto, non vamos a retirar nada, non? En calquera caso, que sí que se pode traer ao próximo pleno, sería unha boa noticia, é unha proposta concreta
de nova ubicación, e eu serei o primeiro en sentarme a falar, a discutir e a intentar consensuar a mellor posible, e podedes contar co Bloque Nacionalista Galego sempre para buscar dun xeito constructivo e leal unha solución boa para un conflito que entendo que é complexo. Dito iso, co mismo cariño, co mismo respeto, Manolo, creo que a resposta que das ahora non nos acompaña nin as familias nin a dirección, pero se estiveran aquí estou seguro que lle resultaría insuficiente. Por que digo isto? Porque eu creo que hai determinado tipo de conflitos e determinado tipo de necesidades que chegado determinado momento non vale comparchealos. E hai que ter tamén a valentía política para abordalos de outro xeito. Por que digo isto? Porque eu teño a máxima das consideracións da opinión dos pais e das nais que levan os seus nenos, as súas nenas á Escola Municipal de Música. Teño a máxima das consideracións do traballo pedagóxico que fai a Escola Municipal de Música, e como ti ben apuntabas, pois foi o Bloque Nacionalista Galego que impulsou, por certo, non só a Escola Municipal de Música, que Santiago hoxe teña un conservatorio profesional de música, que era outro dos grandes agravios que había con esta cidade, e tamén en base ao empeño e o esforzo desa mesma persoa. Agora, tamén, con todos os respectos, e ti como docente estou seguro que no fondo que tamén o compartes, hai unha parte que é ensino obrigatorio e hai outra que non é ensino obrigatorio, vale? Entón, eu doulle toda a importancia do mundo ao ensino de música e de outras cousas, e creo que se fai un traballo espectacular na Escola Municipal de Música. Agora é ensino obrigatorio e hai nenos e nenas pois até 20 en aulas de 10, e hai nenos e nenas, non me gustaría que a miña filla estivera nun aula que non ten luz co exterior. Non me gustaría que a miña filla estivese nun aula dese estilo. Bueno, entón, eu o que digo é, no seu día, cando se ubica aí a Escola Municipal de Música, estou convencido de que foi unha boa decisión e que había espacio ocioso, entre aspas, non había carga suficiente e se fai unha boa actuación desde o meu punto de vista. Que pasa? Bueno, as cousas son dialécticas, non? Hoxe, bueno, hai unha situación bastante diferente, afortunadamente, a que había a principio dos anos 90. Parece ser que o cole empeza a recobrar matrícula, que hai unha boa perspectiva de futuro e que, desde logo, xa co que hai, necesitaría outras condicións. Bueno, a partir de aí, eu o que creo é que hai que buscar unha solución na que mellore todo o mundo. E eu creo, sinceramente, que se pode buscar unha solución na que melloren os nenos e as nenas do Apóstolo Santiago, porque van ter máis espacio, sin prácticamente gasto, porque a adaptación desas novas aulas pues sería mínimo, e por outra parte buscar unha ubicación onde desde logo non perdan nin en superficie ni en calidade para poder abordar as ensinanzas musicais. A partir de aí, nós estamos dispostos, sin ningún problema, a abordar que posibles ubicacións se poderían ter, e incluso que interlocucións con outras administracións se poderían facer. Nós, neso, sempre vamos a ter a man tendida. Ahora, eu creo que hai que darle unha mensaxe clara, contundente, rotunda e sin eufemismos, non? Eu creo que non se trata de tomar acordos para instar ou para estudar ou para... Non, eu creo que de hoxe o que tiña que salir é un acordo claro. A Corporación Municipal de Santiago comprométese co traslado da Escola Municipal de Música e comprométese a facelo no menor tempo posible. No menor tempo posible, que non quere dicir que sexa para inicio do curso 17-18, pero que no caso de que non sexa no inicio do curso 17-18, que tamén se fará un esforzo por intentar, polo menos paulatinamente, poder liberar algúns dos espacios actuais para que, polo menos nese tempo de transición, algún avance poida haber na calidade para eses nenos e nenas. A partir de aí, oiga, pois se pode estudiar desde a realización dunha instalación ex nova, pódese mirar a rehabilitación de algunha instalación, pois, como se ten citado aquí o Ramón Cabanillas, ou como outras, ou se pode estudar o cambio de uso de algunha outra instalación, non? Hai múltiples posibilidades e que neso se solicite colaboración de outras administracións ou que se meta en fondos europeos, tal, todos de acordo. Ahora, eu creo que ten que haber un horizonte temporal e que os pais e as nais desde logo teñen que ter a claridade de que eso se vai facer, que non vai quedar unha cousa no aire, non? Gracias, Rubén. Gonzalo, segunda quenda.
Non vai. Xa está. Penso que todos estamos buscando o mesmo objetivo, que é o mellor para o colexio, o mellor para a Escola Municipal de Música. Entonces, para que quede, ademais, que nos quede claro a nós, o acordo na túa moción, Rubén, falabas de que tiña que ser por inicio do curso escolar. Eso se desecha, en sí son esos tres compromisos do que falabas, compromiso político, que é o que buscamos en sí todos, que se faga o antes posible e que mellor espacio de todos. Nos aí, obviamente, estamos de acordo. Nos dá igual votar agora favorablemente ou que para o próximo vindeiro, para que o vindeiro pleno que fagamos eso, en que entre todos busquemos o mellor, dai que nós, na nosa intervención anterior falábamos de que se empece xa a facer ese estudio, a ver o que é mellor, unha nova ubicación ou unha remodelación en sí de distintos espacios que houbera, o que é unha realidade é eso, que para o inicio do vindeiro curso é totalmente imposible, e que sí que hai que buscar a mellor das solucións para esa gran labor desenvolvida en sí polas AMPAs e pola toda a comunidade educativa que está a facer nese colexio, e tamén para ese equipo directivo que está a traballar na Escola Municipal de Música, que cumpliu máis de sobra todos eses obxectivos. Dai que o noso voto vai ser favorable agora, e tamén vai ser favorable xa ese compromiso político para o vindeiro pleno, onde realmente todos busquemos a nova ubicación da Escola Municipal de Música, que tamén o merece, e non buscar en sí o que se teña que facer, que non sexa algo temporal para 5, 6, 8 anos, porque vendo en sí a labor que se está desenvolvendo, realmente esa Escola Municipal de Música vai seguir medrando e vai seguir acandando outros grandes obxectivos, como pode ser esas novas especialidades que ten en danza, outras máis que podría ser ampliando. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Manolo. Perdón, discúlpame. Nada. Bueno, non vou a volver a reiterar isto de ya lo dijimos el año pasado, pero é certo, xa o dixemos o ano pasado. De todos os xeitos, eu escoitando a súa intervención, se sou un responsable da Consellería, o teño moi claro. Mañá mando aquí unha carta dicindo que a Escola de Música saia inmediatamente dun edificio da Xunta de Galicia, amplío o CEIP e xa está. Non, porque vos estaba comentando que non é responsabilidade de adaptar os novos espazos que de Compostela Aberta, do Grupo de Goberno Municipal, que da Consellería. Paréceme, cando menos, unha irresponsabilidade, porque sí que é verdade que a Consellería volve a afectar o resto do centro e soluciona o problema para a comunidade educativa. Entón, como aquí do que se trata de intentar casar as dúas sensibilidades, eu concordo perfectamente co discurso que fai o compañeiro Rubén. A educación regrada prima sobre calquera outra cuestión. E tampouco estou nada de acordo con que teñamos que poñernos todos aquí para facer propostas. Esa é o labor de goberno. Ese é o goberno que ten que facer as propostas. Por eso nos insistíamos o ano pasado en que o goberno ten que ter unha visión integral e dende arriba de todo o que está pasando da realidade de Santiago no que son as ensinanzas musicais. E vou a facer unha brincadeira. O Ramón Cabanillas podía estar en un mellor estado se fixeran as obras que nós tiñamos preparadas no ano 2015, que desgraciadamente alguén decidiu desviar eses orzamentos cara a outras cousas. Deste xeito teríamos un novo tellado, teríamos os aseos e os baños, teríamos unhas mellores condicións do propio centro Ramón Cabanillas, que seguramente non suplían ou que non servirían para acoller a Escola de Música, pero sí que serían moitísimo mellores para desenvolver ali calquera actividade. Manolo, a tua quenda. Vamos a ver moi brevemente para acabar, non? Eu creo que o compromiso que se plantea como un compromiso plenario de trasladar a Escola Municipal de Música e buscarlle a mellor ubicación no menor tempo posible, eu creo que eso non ten dúbido, o desexamos todos e xa o explicitamos, o dixemos públicamente e o mantemos, é dicir, que ese compromiso é explícito, non hai ningún problema. O problema está na construción de espazos novos para o cole. E a construción de espazos novos para o cole, por exemplo, novas aulas ou sustituir, por exemplo, como prometeu a Consellería, facer unha nova sala de profesores que ofertou, pois é unha solución, ou habilitar as aulas do edificio anexo posterior, tamén aí se podía facer.
o que non se pode trasladar ao Concello a responsabilidade dos espazos municipais, ou digo, dos espazos educativos. Os espazos educativos son responsabilidade da Consellería. Ben, e a Escola Municipal de Música é municipal de música, é nosa. Fixemos aí un investimento. Entonces non se trata de que a Escola Municipal de Música, creo eu que sería equivocado, que cedera 2 aulas ou 3 aulas para que o... Ben, eu creo... María Antón, deixa acabar, nadie vos interrompiu nas non quendas. interrumpí. Bueno, entonces eu insisto, creo que poderíamos perfectamente chegar ao compromiso político que falamos antes, ese compromiso, e logo a búsqueda de solucións concretas a corto plazo, que é o que demanda o centro, pois poderíamos intentar chegar a un acordo e traelo aquí ao próximo pleno. Me parece que non debería haber inconveniente. Se non é así, se non se acepta esa posibilidade, se non queremos introducir racionalidade e montar un problema sensible, pois entonces este grupo pois absterá, claro. Señor secretario, pasamos a voto. O debate único que deducen, pero vamos, se pode interpretar mal, era que o acordo literal fala do inicio do curso escolar do 2017-2018, é dicir, que se sometemos a moción queda como queda dito na moción. O sea que lo digo por a propia intervención do... Se podo facer unha aclaración ao alcalde, hoxe esta mañá en xunta de portavoces ante a petición por parte do grupo de Compostela Aberta de facer unha emenda ás resolucións desta moción, eu que lle trasladei tamén ao señor alcalde é que ca literalidade do que propuña Compostela Aberta nós non estábamos de acordo, que o que sí que poderíamos estar de acordo, que non teríamos ningún problema, é en quitar a referencia ao inicio do curso 17-18 sempre cando se incorporase primeiro que se iniciaba xa os traballos para o traslado do centro e o que pasa que, Rubén, non é por nada, decir, eu ti podes automendar in voce agora, se queres, e clarifica, eu dicir, porque volver a entrar outra vez no debate de fondo, quero decir, se queres automendar in voce a proposta... Non automendo nada, vamos a votar isto tal e como está e que cada un faga o que queira. Moi ben, pois veña. Os votos a favor da proposta da moción do BNG. Votos a favor, 11, perdón. Gracias. Votos en contra. Abstencións. Gracias, 12. Moi ben, pois seguimos ca sesión da orde do día e pasaríamos á quinta moción, que tamén é do BNG, para participar no programa de recollida de plástico agrícola e evitar a súa incineración e depósito en lugares inadecuados. Sí. Ben, moi rápido, trátase dunha proposta máis para avanzar en temas de reciclaxe que nos preocupan. Neste caso é xustamente a xeración de toneladas de plástico agrícola e intentar poder reducir esta, ás veces, a súa incineración ou senón simplemente o ser abandonados en calquera sitio, sen máis, acolléndose a ese programa de recollida de plástico agrícola que ten a Xunta, onde lle facilita a labregas e labregos a xestión axeitada dos elementos, onde os teñen que depositar, e logo faise un tratamento xustamente destes materiais para utilizalo para fabricar novos produtos plásticos. Isto está relacionado tamén porque soubemos de que cos últimos temporais houbo invernadoiros que acabaron todos eles polos aires, e son uns dos materiais que tamén nos fixeron chegar que están ás veces esparexidos por calquera lugar. Así que o que pide esta moción é iniciar os trámites para sumarse a este programa de recollida de plástico agrícola, ao tempo que facer, claro, unha campaña informativa no rural para facilitar o depósito destes residuos. Gracias, Goretti. Milagros. Gracias, señor alcalde. Boa tarde de novo a todas e a todos. Bueno, é certo que o sector agrario en algúns aspectos contribúe a boa xestión de certos residuos como os biodegradáveis, pero non é menos certo que se trata dunha actividade que tamén crea residuos
propios e que entre estes residuos tiveron últimamente un incremento espectacular os do plástico. Tamén queda claro que os materiais plásticos atópanse en diversos ámbitos da actividade agrícola e gandeira e que existen moitas e boas razóns para enfrentar con rigor a xestión destes residuos. Trátase dun material, o plástico, para que o que existen moitas posibilidades de reciclaxe e recollelos e xestionalos eficientemente non só trae un beneficio ecolóxico, sino incluso económico, non? Polo tanto, temos a responsabilidade de diseñar instrumentos e medidas que contribúan á prevención e á xestión adecuada destes residuos para mitigar os crecentes impactos negativos dos mesmos. Como decía a compañeira Goretti, no medio rural é moi frecuente ver gran cantidade de plásticos agrícolas en terreos, incluso agochados entre a maleza ou incluso semienterrados, para así evitar as sancións por parte das administracións, claro. Por todo isto parecenos ha caído totalmente votar favorablemente a esta iniciativa para que o noso Concello inicie os trámites que sexan oportunos para adherirse ao programa de recollida de plástico agrícola, contratando e levando a cabo o convenio que sexa necesario coa Consellería de Medio Ambiente, así como a realización dunha campaña informativa no rural, xa que está demostrado, e nos pensámoslo que tamén é así, as causas da incorrecta xestión destes residuos, entre outras, a falta de información e a falta de sensibilización sobre a problemática ambiental que estes residuos ocasionan. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Gracias, Milagro. Teresa. La verdad es que cuando vi la moción del BNG me quedé bastante sorprendida y pensé que os habéis equivocado. La razón es que nosotros estamos adheridos o estábamos adheridos a este programa desde el año 2005. Yo me puse a buscar mis correos, mis asuntos, tengo una comunicación de la Consellería en diciembre del 2014 en la que nos dice que el año siguiente lo va a ejercer, el servicio lo va a prestar SEAGA y que pone los datos de contacto y demás, y también recordaba que habíamos hecho una tramitación en 2015 y es que el técnico municipal me había pedido, el punto de recogida era la planta de transferencia de la Sionja y me había pedido que lo trasladáramos al vertedero de Piñón, donde está el punto limpio, primero porque el punto limpio de Piñón tiene mucha menos actividad y eso, así lo solicitamos y la Consellería nos respondió que sí. Entonces dije, bueno, pues se han equivocado. Pero esta mañana, pues sí, por curiosidad, entré en la página del SITCA, que es una página ambiental que tiene la Consellería, y tiene un listado de los concellos adheridos. Y bajo el listado de los concellos adheridos y veo que Santiago no está. Entonces, lo cierto es que no entiendo nada. O sea, en 2015 aseguro que cuando nosotros nos fuimos, el concello estaba adherido al programa. Y si ahora no está, pues aparte de votar favorablemente para que nos volvamos a adherir, lo que me gustaría saber es conocer la explicación por la que en este momento pues no estamos, porque me parece que yo sí que también tengo datos de que no era cantidad de plástico la que se recogía. El plástico a veces es valioso y cuando es valioso en el punto limpio lo cogen, lo utilizan, o sea, depende como pasa con el papel, va variando el precio y según esté el precio puede ser que le den utilidad o no le den utilidad, pero en cualquier caso es un servicio que da la Xunta y que creo que debemos estar adheridos, con lo cual votaremos a favor, pero me gustaría saber un poco por qué hemos dejado de estar en estos meses. Nada más. Gracias. Xanduro. A min tamén. Descoñecía que estuveramos no ano 2015, este Concello non fixo ninguna xestión para darnos de baixa de ningún tipo de rede e non te podo decir a razón e, por suposto, adherímonos a moción sen dúbida. E averiguarei por qué. Algo que engadir, Goretti? Entendo que hai unanimidade, entendo. Vale. Pasaríamos a sexta, tamén é do BNG, para a eliminación da simboloxía franquista, que aínda permanece en edificios públicos de Santiago. Rubén, Goretti...
Hai unha emenda de... Sí, grazas. Hai unha emenda do Partido Popular. Sí, grazas, señor alcalde. Comezo por aí, nos non temos ningún problema en aceptar esta emenda, porque, bueno, a nosa resolución decía o Concello de Santiago iniciará os trámites para retirar os escudos, insignias, placas e outros obxectos e mencións conmemorativas de ensalzamento da ditadura franquista que ainda permanecen en diversos inmóveis da cidade. O que se engade é consonte o disposto no ordenamento xurídico vixente, en particular a Lei 52/2007 do 26 de decembro. Por lo tanto, aceptamos esa emenda de engádega sin ningún problema. Ben, esta iniciativa xurde dun traballo realizado por parte dunha das entidades culturais máis activas da nosa cidade, como é a Xunta do Pichel, en concreto da súa comisión de historia. Realizaron un traballo, creo que bo, que sempre se pode complementar máis, pero desde logo bo, de intentar localizar toda unha serie de inmóveis, a maioría deles públicos, titularía de diferentes institucións, que aínda conservan algúns elementos de simboloxía fascista. Eu creo que máis alá do que marca o ordenamento xurídico vixente, en concreto a Lei de Memoria Histórica no seu punto 15.1, que fala precisamente de que as administracións públicas no exercicio das súas competencias teñen que tomar aquelas medidas que se son oportunas para retirar todo ese tipo de simboloxía máis alá do que di a lei. Eu creo que hai unha obriga moral de recuperación e dignificación da memoria das vítimas da represión do franquismo, de persoas torturadas, exiliadas, encarceladas, asesinadas, e nese sentido o mínimo que se debe facer é cumprir ca lei e proceder á retirada destas cuestións. Eu quero dicir que o Concello de Santiago de Compostela foi vanguarda en moitos sentidos neste ámbito, que no Concello de Santiago se ten feito moito e ben na última década no que ten que ver con retirada deste tipo de vestixios, pero que se fixera moito ben non debe ser excusa para non culminar todo o traballo. Nese sentido, por parte da nosa iniciativa facemos referencia a algunhas, son moitas outras, algunhas que poderían depender directamente do Concello, outras que non, pero que o Concello que pode facer é instar. Aquí poden ver, por exemplo, o caso da Facultade de Medicina, coa Águila Imperial, eu creo que é unha cuestión que tamén habría que instar a propia universidade. No propio recinto universitario hai outros símbolos menos coñecidos, pero no que é o auditorio da Universidade do Campus Sur, por exemplo, hai un escudo do Frente de Xuventudes, menos coñecido para a opinión pública, pero non deixa de ser, ou incluso o propio nome da cafetería do Campus Sur. Hai moita xente que non o sabe, pero o seu non cae do ceo, os sindicatos estudantes unificados, que creo que tampouco é o mellor nome para unha cafetería no ano 2017 nun campus universitario. En calquera caso, hai outro tipo de placas, de vítores, por exemplo, tamén en Porta Faxeira, moi céntrica, outras en centros públicos, isto no Instituto Politécnico, por exemplo. Temos algunha outra cuestión, por exemplo, en algún tipo de escola unitaria, incluso algunha que depende actualmente do Concello, que tamén habría que revisar. E despois algún outro tipo de cuestións, por exemplo, todos e todas coñecemos no caso das vivendas sindicais de Pontepedriña, as inscripcións de Falanxe, ou nalgúns outros casos medidas que desde o noso punto de vista son insuficientes, mellor así que nada, pero desde logo insuficientes. No caso da DIF, tapando o aguilucho que había na estación de Renfe, aí o concelleiro nas negociacións dese intermodal que aproveiten e que o saquen, ou no caso do edificio de Correos moi próximo aquí o propio edificio do Concello, tapando o logotipo contra. En calquera caso, nos o que cremos é que sería positivo que naqueles casos que o Concello pode actuar de oficio que o faga, e nos casos que son competentes outras administracións públicas, que polo menos o Concello fixera un requerimento a esas administracións para seguir avanzando. É certo que Santiago está a nos luz de outras cidades e vilas galegas desde hai moitos anos, afortunadamente, pero non é menos certo que siguen quedando algunhas cuestións que é importante corrixir. Moitas gracias, Rubén. Paco?
Gracias, señor alcalde. Vou tentar de ser breve, pero sin que me gustaría lembrar precisamente a exposición de motivos non da Lei de Memoria Histórica, que con respecto á retirada dos símbolos e de monumentos conmemorativos da Guerra Civil e da ditadura, di que o obxectivo é que os cidadáns teñen dereito a que os símbolos públicos sexan ocasión de encontro e non de enfrentamento, ofensa ou agravio. Dito isto, nos o que entendemos é que precisamente o instrumento que temos no Concello para levar adiante estas retiradas pois é o Consello Asesor de Condecoracións e, por lo tanto, o primeiro que deberíamos facer sería aprobar o máis urxentemente posible o regulamento do mesmo Consello. A nos, si parecenos axitada a emenda que presenta o Partido Popular e a referencia, polo tanto, a lei, fundamentalmente por dúas cuestións que eu, ademais, expoño para avaliación no seu momento da Secretaría do Pleno. E ten que ver co seguinte, obviamente, co artigo 15, que fai referencia a esta retirada dos símbolos e dos monumentos públicos. Concretamente, repasando documentación para a intervención neste pleno, atopei algunas asesorías jurídicas, algunas análisis xurídicos, particularmente agora lembro o da Diputación de Badajoz, que con respecto ao punto 3 dese artigo 15, que fai referencia á elaboración dun catálogo, catálogo que ten que elaborar a Comisión Técnica de Expertos da Lei de Memoria Histórica, vencellaban a que se tería, facían esta interpretación, se tería que retirar destes símbolos sempre e cando estiveran recollidos no catálogo. Se isto é así, é dicir, se a Secretaría do Pleno facía ou fai a mesma consideración que, por exemplo, insisto, a asesoría xurídica da Diputación de Badajoz, o primeiro que habería que facer dende o Consello de Condecoracións sería precisamente solicitar a inclusión a esa comisión técnica de todos os símbolos que entendemos que se teñen que retirar para cumprir a lei. Segundo, hai unha cuestión, facía referencia ao voceiro do BNG con respecto ao tema de tapar os símbolos. Bueno, con respecto ao punto 2 dese artigo 15, di que non sería de aplicación cando as mencións concurreran razóns artísticas, arquitectónicas ou artístico-religiosas protegidas pola lei, pero o certo é que en determinadas comunidades autónomas, en determinadas cidades, por exemplo, un deles é Sevilla, o que teñen feito neses casos é neste caso é Antigua Rúa General Orgaz, o que fan é poñer a nova rúa, neste caso da escritora Dulce Chacón, manteñen antiga cunha praca que di Antigua Rúa General Orgaz e di cambio de nomenclatura en virtude de aplicación da Lei de Memoria Histórica. Por lo tanto, eu penso que en calqueira caso ou se retiran efectivamente os símbolos ou naqueles casos que a lei non indicara directamente a retirada, habería que buscar alguna destas solucións para o cumprimento da mesma lei. O noso voto vai ser favorable á proposta do BNG. Brunete. Sí. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Bueno, el Grupo Popular entiende que la sustanciación de esta moción podía haberse resuelto perfectamente con un ruego. Y digo esto porque de lo que se trata es simplemente de hacer efectivo un mandato legal. De hacer efectivo, decía, un mandato legal. El artículo 15 de la Ley de Memoria Histórica no le ha otorgado a la Administración Pública una potestad discrecional, no le ha otorgado la posibilidad de optar entre dos indiferentes jurídicos, entre la posibilidad de hacer o de no hacer, sino que el artículo 15 ha establecido un mandato a desarrollar. Ya como reflexión general aplicable a esta ley o a cualquier otra ley, cabe decir que a los ciudadanos las normas les pueden satisfacer más o menos, pero mientras una norma esté vigente, su cumplimiento no se discute. Para incumplir la ley, pues ya están algunos, ¿no? Enmarcada la moción del BNG en el artículo 15, vemos que se trata de iniciar los trámites. En primer lugar, entendemos que será necesario efectivamente realizar algún informe jurídico, algún informe técnico para precisar algunos conceptos jurídicos indeterminados que están en ese mismo artículo 15 de la ley y para precisar en términos generales el alcance de la propia disposición. Se plantean algunas dudas. Veo, señor Reyes, que el buscador de Google nos lleva prácticamente a los mismos informes, no solamente al de Badajoz, también al de Cuenca, porque, por ejemplo, en el informe evacuado por la
por la asesoría jurídica del Ayuntamiento de Cuenca se plantean algunas dudas sobre la posibilidad o no de actuar sobre inmuebles sobre los que no se tiene una capacidad de disposición, pero en fin, todo esto habrá que resolverlo con los consiguientes informes y efectivamente será necesario elaborar un catálogo de vestigios y un catálogo también de criterios aplicables, porque bueno, ya aludía usted a algunos criterios históricos, en otros casos son los criterios técnicos que puedan afectar la estructura de los edificios y será necesario hacer este catálogo con rigor y con prudencia. Esperamos, por supuesto, que la elaboración del catálogo no se convierta en una oportunidad para otorgarle un contratiño menor a algún amigo, ¿no? En definitiva, la ley es la ley. Nosotros entendemos que una ley, que la intangibilidad o el contenido de una ley se puede debatir, pero lo que no se puede debatir es su cumplimiento. Nada más, gracias. Jorge Duarte. Somos conscientes de la necesidad de cumplir de todas estas listas que decía Rubén. Creo que hay un edificio únicamente que é obxecto de propiedade municipal, no cal se vai intervir próximamente, tal e como se pusera de manifesto, creo que nun pleno ano pasado, que é a Escola de Amio. Con respecto ao resto dos edificios que non son de titularidade municipal, haberá que seguir todos aqueles expedientes que xurídicamente se sean necesarios. Nos coñecemos o listado elaborado pola Santario Pichel, evidentemente haberá que realizar ese catálogo e dotalo de toda a seguridade xurídica, pero o noso obxectivo claramente é cumplir ca lei e, polo tanto, votaremos a favor. Rubén, unanimidade, entendemos, co cal queda aprobado por unanimidade. Pasaríamos ao debate dos puntos 7, 10, 11 e 12 que tratan sobre a mesma temática. Son dúas mocións de Compostela aberta, unha do Partido Popular e unha do BNG, e logo votaránse por separado as 4, pero o debate darase conxuntamente. Como a primeira en ser presentada foi a de Compostela aberta, debido ás marchas de dignidade previstas para o día 25 de febreiro, se queres empezar ca defensa da temática, Concha. Moi ben, moi boa tarde de novo. En primeiro lugar, agradecerlle a Alexandre Vila por a súa introdución desta moción e tamén por albergar a esperanza de que se aprobe e sirva para que embellezamos con pensións máis dignas. Bueno, segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, Galicia é a segunda comunidade autónoma máis embellecida do Estado e Santiago de Compostela ten unha taxa do 20,4 de poboación maior de 64 anos. Isto quere dicir que casi 20.000 persoas en Santiago de Compostela son maiores de 64 anos. Esta poboación embellecida foise empobrecendo progresivamente polo recorte sistemático das súas pensións, o que provocou unha perda de autonomía persoal e a acrecenta necesidades de mantemento de servizos sociosanitarios e unha maior dependencia dos nosos maiores. E, por outra banda, tamén os datos indican que aproximadamente un 38% das familias dependen dos ingresos dunha pensión para garantir a cobertura das necesidades básicas das súas familias. Bueno, a modificación legislativa realizada polo Goberno do Partido Popular en 2013, a Lei 23/2013 de 23 de decembro, reguladora do factor de sustentabilidade e do índice de revalorización do sistema de pensións da Seguridade Social, desvinculou a actualización das pensións do incremento do IPC e fixou o aumento anual entre un 0,25% e un 0,50%. Neste contexto, coa actualización do 0,25% e un incremento do IPC do 3% en xaneiro de 2017, a perda de poder adquisitivo estímase para este ano nunha media de 496 euros ano, que afectará sobre todo ás pensións máis baixas. En Galicia, a pensión media é de 863,61 euros, sendo a proporción de pensións por baixo do limiar da pobreza do 63%, cifra que está máis de 10 puntos por riba da media do Estado e é a maior de todas as comunidades autónomas.
Esta situación é aínda máis gravosa no caso das mulleres. Segundo datos do IGE, a metade das galegas cobra menos de 635 euros mes. Estes datos amosan que seguimos sendo as mulleres máis vulnerables e evidencian tamén a fenda de xénero en materia sociolaboral de salarios, que están en un 23,4% menos que os homes, e en pensións, que chega ao 38% menos que os homes. Concretamente, en Santiago de Compostela, as mulleres percibimos actualmente un 31,5% menos de pensións que os varóns. Mentres todo isto sucede, o Goberno do Estado, que ten as competencias, obviamente, en materias de pensións, e co PP ao frente, realizou unha reforma laboral que precarizou as condicións laborais e salariais e as achegas á Caixa de Pensións. Baleirou o peto das pensións para pagar xuros de débeda pública, rescatar entidades bancarias, segundo o Tribunal de Contas, 60.000 millóns de euros entre 2009 e 2015, rescatar empresas constructoras e grandes concesionarias de autopistas entre 4,5 e 5 millóns de euros, segundo o ministro de Fomento, e mentras recórtanse salarios e dereitos como as pensións públicas que hoxe nos convocan. Xustamente partícipes desta preocupación por o sostemento das pensións e dos dereitos laborais e dereitos de pensións públicas, as marchas polas dignidade, un movemento social que en Galicia aglutina máis de 60 colectivos e organizacións sindicais, culturais, sociais e políticas, entre as que se encontra o movemento en defensa das pensións, convocan unha manifestación o día 25 de febreiro na cidade da Coruña, como nos relatou Alexandre, co tema central da defensa das pensións e coas reivindicacións de dereitos sociais resumidas nos lemas de pan, traballo e teito. Tamén é por iso que a Mesa Estatal pro Referéndum das Pensións, conformada en 2013, achegou na semana pasada a proposta para a blindaxe constitucional das pensións e que neste pleno a someteramos a consideración. Por todo isto é que o Grupo Municipal de Compostela Aberta presenta para o seu debate nesta moción os seguintes acordos. Un primeiro acordo, apoiar a movilización convocada polas marchas da dignidade prevista para o próximo 25 de febreiro na cidade da Coruña e facer un chamamento á veciñanza de Santiago para participar na mesma. O segundo acordo, instar o Goberno do Estado para que garanta a actualización das pensións de acordo co incremento real do IPC, para que as pensións públicas vayan a cargo dos presupostos xerais do Estado e para que a pensión mínima sexa de 1.080 euros en 14 pagas de acordo co recollido pola Carta Social Europea e para que se deroguen as reformas das pensións de 2011 e 2013 e se recuperen os dereitos socioeconómicos das persoas pensionistas e a idade de xubilación aos 65 anos. E xustamente para que isto non quede ao arbitrio de acordos ou intencións, vontades e posibilidades, instase un último acordo, instar ao Goberno do Estado e Congreso dos Deputados a promover unha reforma da Constitución que proíba expresamente a calqueira goberno, actual ou futuro, tocar, recortar ou privatizar total ou parcialmente o sistema público de pensións, recollendo a obriga constitucional do mantemento do poder adquisitivo real das pensións. Gracias, Concha. Goretti. Ben, eu vou me referir ao conxunto das mocións, entendo, non única exclusivamente a que acaba de explicar Concha, senón o conxunto delas, non, para fixar a posición do Bloque Nacionalista Galego. Nos concordamos co espírito da que acaba de presentar Concha, realmente dúas delas, concordamos co espírito, coa preocupación sobre o tema, ademais das pensións nestes momentos, sobre a defensa do público, sobre a necesidade de que haxa movilizacións a este respecto, e ali estará o BNG en todas aquelas movilizacións que haxan xustamente para exixir que non haxa ningún recorte máis no público. Agora, hai algunhas cuestións de matiz en que non acabamos de concordar porque pensamos que lle falta ir ao fondo da cuestión, cando se fala desde unha perspectiva tanto o tema de que é a comunidade autónoma máis envellecida, e que non se está relacionando isto con un problema xeral e
moi específico do país, ignorando a cantidade de traballadores e traballadoras que están nestes momentos na emigración, non só eses 300.000 traballadores e traballadoras emigrados, senón as máis de 100.000 persoas menores de 35 anos que desapareceron da poboación activa de Galiza, e a necesidade que hai de que desde logo sobre isto teñamos nós capacidade realmente de que non sexan claro ao final desde o Estado, desde quen nos van marcar desde Madrid como temos que facer, non? Por iso nós, justamente na moción que fixemos, introducimos elementos como relacionados con o sistema financeiro. Isto ten que ver de maneira pero absolutamente directa con como está o sistema económico, que situación temos. Claro, nós partimos da base de que necesitamos pagar os impostos aquí, necesitamos nós ter as transferencias, por iso nós defendemos na nosa que se reivindique o traspaso das competencias de xestión do réxime económico da Seguridade Social, que aquí se poidan pagar todas aquelas cuestións, todas as cotizacións sociais no noso país, e que non finalmente, como ben sabemos, pois as empresas acaben pois cotizando en Madrid por ter ali a sede xeral, e sabemos iso que significa. Por tanto, parécenos que tanto nunha moción como na outra, igual que no caso, pois claro, a reforma da Constitución, a min ocórrenseme 25.000 cuestións para facer unha reforma da Constitución, digamos que tamén inclúan esta, non? Que esta sexa non a primeira, non? Pero que haxa que facer, pero unhas cantas, sean mesmo hai que dubidar se é reformável esta Constitución ou se habería que tirala e comezar de novo, non? Entón, pensamos que ao final hai algunhas cuestións desas mocións que quedan en parches, non? Tampouco quero ocultar que nós presentamos a nosa moción xustamente despois de ver tanto esta como a do Partido Popular, porque claro, había cuestións de matiz, porque ao final, xa digo, coincidimos aí na vontade xeral, coincidimos no espírito, pero así como nesta teñamos algúns matices de non ir ao fondo das cousas, o problema do financiamento, que realmente se poida recaudar todo aquí, que sexamos nós quen decidamos sobre como hai que facer, e que non se teñan en conta aqueles datos que realmente nos desfavorecen, non? Que simplemente sigan opinando ou se siga facendo todo iso desde o Estado sin transferir as competencias, nós pensamos que iso non é solución ao problema, non? E no caso da que presenta o Partido Popular, aínda que de momento non fixese a defensa, mas sobre a lectura que fixemos, agardando non a defensa que se faga aquí, claro, parecenos unha boa declaración de intencións en que podemos concordar todo o mundo, pois xustamente que se garanta o sistema público de pensións, mas claro, hai que que se correspondan estas palabras cos feitos, e o problema tamén é que o Partido Popular, que leva pois gobernando con maioría absoluta, gobernando no Estado, gobernando en Galiza, pois non fixo nada, desde logo, para asegurar as pensións, senón que, moi ao contrario, pois estívose quitando cartos do fondo de reservas, non? Os gobernos de Rajoy retiraron, pois, desde 2012, 54.151 millóns de euros do fondo de reservas de pensións. E logo, tampouco nós estamos de acordo nesa apelación a un marco en que non concordamos, que é o Pacto do Toledo, non? Está moi ben como procedimento, o procedimento de ter un foro de negociación é evidente, un lugar onde pois non sexan medidas unilaterais de ningún goberno, senón que se fale conxuntamente, mas na moción faise referencia que houve unanimidade respecto dese pacto. Non é verdade, o Bloque Nacionalista Galego votou en contra dese pacto porque algunhas das medidas que se aprobaron xustamente no Pacto de Toledo non foron nin as máis positivas para o sistema de pensións nin para o conxunto de traballadores e de traballadoras, non? É certo que hai ameazas, case, podemos dicir, case precrises cíclicas do sistema continuamente. Este é outro deses momentos. Entón, a nós máis ben parece que todo apunta a que as directrices, a estrategia que marca o Pacto de Toledo, que fan é introducir unha inestabilidade estrutural para que cada certo tempo veñen estas dúbidas. O sistema é viable, non é viable, tal, claro, parece que o que está detrás sempre pairando é se non é viable, pois hai que ir a un modelo xa mixto e privado. Nós defendemos e abogamos polo sistema público, por un sistema onde claro, sabemos que todo vai depender da evolución xeral da economía, e que, claro, a xestión económica pois do Partido Popular desde esta perspectiva para xustamente o mantemento das pensións, desde a nosa perspectiva foi
un desastre, non? Porque non se conseguiu facer que a taxa de paro non se deixase de situar realmente máis próximo ao 20% que ao 15%, así que dunha maneira así moi gráfica. O papel terma do que lle poñen, claro, unha cousa é o que pon aí e outra cousa é a realidade que eu creo que todo o mundo sabe nestes momentos. A continua retirada de fondos do Fondo de Reserva, a política económica que rebaixa o que son as rendas do traballo, que ao final son as que financian as pensións, esta emigración que nos está provocando unha sangría enorme, así que, por tanto, nos aí non coincidimos, xa digo, pola cuestión de que nos parece que é unha declaración de vontades que non se corresponde con logo os feitos que desde o goberno do Estado se veñen facendo nos últimos tempos. Así que, desde a nosa perspectiva, para ir ao fondo da cuestión, para ir ao fondo do que habería que facer, sería iso, reivindicar un sistema público de pensións galegos, onde poidese haber un traspaso da competencia justamente de todo o que é a xestión do réxime económico da Seguridade Social e conseguir que se fagan os pagos de todos os impostos e das cotizacións sociais no noso país, xa que é o sitio onde están radicados os centros de traballo, e pensamos que é a maneira de ir ao fondo das cuestións. Gracias, Goretti. O terceiro dos grupos que presentou a moción, e por iso foi Defensa Inicial, é o Partido Popular. Non, porque estamos polo orden de presentación, entón, primeiro os propoñentes, e rompemos o turno, máis que nada polos propoñentes, porque vos tamén tiñades moción presentada. Bueno, pois, moitas grazas, boas noites xa. En primeiro lugar, agradecer a Alexandre a súa intervención e a súa paciencia para estar a estas horas escoitando este debate. Eu tamén vou facer referencia ás 4 mocións. A verdade é que despois imos camiño de 2 anos de goberno de Compostela Aberta, e a verdade é que xa non temos capacidade de sorpresa, non? É curiosa a forma de gobernar de vostedes. Presentan mocións estando no goberno, moitas mocións, escasas propostas, hoxe xa rizaron o rizo. Dúas mocións sobre o mesmo tema. Improvisación, falta de rigor, a verdade é que poderíamos poñer moitos adxetivos. Pero imos ao grao. O Partido Popular, obviamente, aposta por un sistema de pensións sostible, equitativo e solidario e, por suposto, público, por suposto. Non soamente o decimos, sino que o demostramos con feitos, non con manifestacións, temos que falar claro, con concentracións ou afirmacións voluntaristas carentes dun mínimo rigor. A clave para falar de pensións, a clave para falar de futuro, é a creación de emprego, ter máis e millores postos de traballo, o emprego productivo, o emprego da sociedade anónima, emprendedora, a sociedade que está fora deste pleno, a sociedade que cada vez está máis alonxada de institucións, de todas, tamén as que gobernan vostedes, tamén, que curioso. E por qué? Porque probablemente a sociedade este cansa de propostas, de afirmacións, de mocións carentes do máis mínimo sentido. Porque é importante suliñar algúns feitos constatables. En 2011, cando este país estaba ao borde do caos, por cada nova pensión perdíanse 3 afiliados á Seguridade Social. Unha pensión, 3 afiliados á Seguridade Social menos, no 2011. No ano 2016, por cada nova pensión creáronse 7 empregos. O número de afiliados á Seguridade Social continúa medrando a data de hoxe, 3,44%. Número de afiliados, incremento do número de afiliados á Seguridade Social. E case triplica o crecemento do número de pensións, 1,21%. Pero é evidente, obviamente, que os retos do envellecemento da poboación e o incremento da esperanza de vida exixen aplicar un novo enfoque innovador e realista e tamén pragmático. O primeiro paso, por certo, xa é unha realidade. Aprobouse unha reforma das pensións que determina por lei que subirán sempre, aínda que sexa moderadamente, pero subirán sempre. As pensións, agora, grazas a esa reforma legal,
non poderán ser conxeladas de xeito arbitrario, tal e como aconteceu en 2011 cun goberno dos que gustalle chamar ao señor Reyes de progreso, un goberno socialista, un goberno do señor Zapatero. Ningún país do mundo, ningún, iniciou a súa recuperación económica pagando máis pensións, con pensións máis altas e con máis pensionistas que nunca. Ningún. Hai que dar datos, obviamente. En España temos neste momento 8.586.224 pensionistas, medio millón máis que no 2011, despois da tremenda crise económica que padecimos. O número de pensións contributivas ascende a 9.407.945, un 6,6% máis que no 2011, un 6,6% máis que no 2011. A pensión media de xubilación, e o digo pola primeira moción de Compostela Aberta, supera os 1.000 euros neste momento, a media, en España, 1.048 euros. Está na súa intervención. Incrementándose un 13,5% dende 2011. Un 13,5% o incremento da pensión media dende 2011 no período da peor crise económica da historia de España. Dende diciembre de 2011, os pensionistas españois, no seu conxunto, gañaron máis de 1.000 millóns de euros de poder adquisitivo. E falaron vostedes do fondo de pensións, que parece que aquí o Partido Popular está tirando ao lixo o fondo de pensións. O fondo de reserva das pensións é o mellor instrumento para facer fronte aos desfases entre os ingresos e gastos producidos pola destrucción de emprego. Claro que sí, é un medio. O fondo é un medio, non é un fin en sí mesmo. É un instrumento financeiro creado para manter os niveis de cobertura do sistema en situación de crise económica como a que estivemos e aínda estamos vivindo. Sin necesidade, collendo do fondo de pensións, sin necesidade de incrementar as cotizacións sociais. Por iso empregouse nos derradeiros tempos, posto que o lóxico é dispor das reservas sin recorrer a préstamos externos ou mecanismos máis complexos, custosos, ou mesmo subir as cotizacións. Obviamente. Lembro que nos anos 90 o sistema tamén empregou o fondo durante 8 anos. Nos anos 90, durante 8 anos, empregouse o fondo. O uso do fondo de reserva é unha das fortalezas do sistema de pensións e da seguridade social español, soamente comparable ao que acontece en países como Alemanha ou como Francia. O marco de calquera modificación, na nosa opinión, ten que pasar polo Pacto de Toledo, para reformar aquilo que sexa necesario na procura do mantemento do sistema e garantir unhas pensións públicas, estables e dignas. Por iso facemos a proposta de texto que xuntamos a nosa moción e obviamente vou explicar o posicionamento. Obviamente imos votar en contra da primeira moción de Compostela Aberta porque creemos que é unha irresponsabilidade facer unha afirmación carente do máis mínimo rigor. Imos votar a favor da nosa, e vou ler para que Alexandre teña coñecemento de cal é o posicionamento do Partido Popular. O Pleno do Concello de Santiago insta ao Goberno do Estado a articular cantas medidas se consideren necesarias no marco do Pacto de Toledo para, primeiro, garantir e fortalecer o sistema de pensións, incluindo de forma expresa a prohibición dos gobernos para tocar, recortar ou privatizar total ou parcialmente o sistema público de pensións. Volvo a repetir, prohibición de tocar, recortar ou privatizar total ou parcialmente o sistema público de pensións. En segundo, procurar medidas para o mantenimento do poder adquisitivo real das pensións, considerando esta cuestión prioritaria na política económica do Goberno do Estado. E, en terceiro lugar, promover o máximo consenso posible coas forzas políticas con representación parlamentaria na procura de desenvolver as medidas legislativas que se consideren necesarias para asegurar de cara ao futuro o sistema público de pensións. Esa é o noso posicionamento. Obviamente, imos votar en contra da moción do BNG porque consideramos que está fora absolutamente da realidade. Se existe unha garantía do mantemento das pensións e un sistema nacional a nivel do Estado español,
E, obviamente, tamén imos absternos da derradeira moción de Compostela Aberta, porque poderíamos concordar, incluso apoiar o seu texto, pero nós consideramos que non temos por que dar por sentado que é necesario facer unha reforma constitucional, porque pode ser que mediante unha lei dun rango diferente se poida garantir neste país o mantemento dun sistema público de pensións. Moitas grazas e máis nada. Gracias, Agustín. Paco Reyes, a túa quenda. Grazas, señor alcalde. Pois boa noite, compañeras e compañeros de corporación. Agradecerlle a Alexandre Vila pois a súa intervención e a paciencia que está a demostrar soportando todo este pleno. Bueno, a mí gustaríame aportar algúns datos que non se teñen comentado e que fan referencia precisamente a esa sostenibilidade do sistema de pensións no noso país. Con respecto a outros datos que se teñen aportado, particularmente polo voceiro do Grupo do Partido Popular, decir que en España se adica o 10% do Produto Interior Bruto ao sistema público de pensións, mentres que a media da Eurozona ten un gasto do 12,2%. O conxunto da Unión Europea é do 11,3%. Que, segundo datos da Comisión Europea, en 2030 o noso gasto en pensións vai ser do 10,6%, prácticamente o mesmo que hoxe gasta Alemania, un 10,5%. Que mesmo en 2035, sigo cos datos da Comisión Europea, o noso gasto vai ser do 11,3%. Tras a reforma do 2011, o máximo gasto en pensións alcanzaría, segundo a Comisión Europea, o 14% do PIB no 2050. A partir dese ano, o gasto se vai reducir rapidamente porque a presión demográfica da chegada a xubilación das xeracións do baby boom vai ser, obviamente, sustituída polo efecto contrario, chegada a xeracións da máis baixa taxa de natalidade da historia. Cando cheguemos ese 14% do PIB no 2050, que é o que calcula a Comisión Europea, teremos que destinar as pensións públicas o mesmo que hoxe están a gastar países como Austria, Francia ou Italia. Só para relativizar o tema da sostenibilidade ou insostenibilidade do noso sistema de pensións. Claro, cada quen mira a feira ou vende a feira según lle parece, non? Porque, claro, falar das subas do Partido Popular con respecto ás pensións, pois claro, é que vostedes sempre repiten o mesmo. Por exemplo, no 2012 vostedes subiron un 1%, as pensións, pero o IPC subiu un 1,9%. E o volven a facer no 2017, é dicir, vostedes teñen anunciado unha suba ou do 0,25%, mentres que o Banco de España xa ten anunciado unha suba do IPC do máis do 2%. Claro, vender que se está a subir as pensións para manter a capacidade adquisitiva dos pensionistas, cando se está facendo clarísimamente moi por debaixo no 2017, peor aínda que no 2012, por debaixo da subida do IPC, pois a verdade é que, home, pois é un engano que xa non engana a ninguén. Existen solucións, evidentemente, existen solucións. A primeira delas, pois é a loita contra o fraude. É dicir, cando resulta que o noso país ten o dobre de ratio de economía sumerxida que a media da Unión Europea, aí temos un problema e podemos facer moitas cousas. Ou, por exemplo, perder unha oportunidade, como foi a Lei 35/2014, por la que se modificou o texto refundido da Lei Xeral de Seguridade Social, na que se podía ter dito que o superávit que xeneran as mutuas poderían ser utilizados para subsanar as dificultades transitorias do sistema. Estamos a falar de máis de 6.000 millóns de euros ao ano. Por lo tanto, existen unas solucións para tentar de asegurar esas pensións. O que sei que lembrar é que a nosa Constitución, no artigo 50, sí que di que os poderes públicos garantirán, mediante pensións adecuadas e periódicamente actualizadas, a suficiencia económica aos cidadáns durante a terceira idade. Así mesmo, e con independencia das obrigacións familiares, promoverán o seu benestar mediante un sistema de servizos sociais que atenderán os seus problemas específicos de saúde, vivenda, cultura e ocio. Por lo tanto, o que sí é un debate aberto é se é necesario
ca redacción do artigo 50 da Constitución, facer unha reforma constitucional ou asegurar o que di a Constitución mediante as leis de desenvolvemento. Facendo referencia ás propostas, a do Partido Popular, claramente o punto 1 e 2 pois é compartido. O punto 3, que pode ser moi ben intencionado, cando di promover o máximo consenso coas forzas políticas na procura de desenvolver as medidas legislativas que se consideren necesarias para asegurar de cara ao futuro o sistema público de pensións, pode estar moi ben intencionado, pero claro, o resultado pode ser incrementar o período de cotización, pois iso, subir as pensións por debaixo do IPC, etc. Polo tanto, nós non estaríamos de acordo ca redacción deste punto terceiro. Con respecto á moción do Bloque Nacionalista Galego, pois nós particularmente non cremos que a solución ao problema das pensións sexa precisamente pois a transferencia da seguridade social ás comunidades autónomas, non? Con respecto ás mocións de Compostela Aberta, temos que decir que a moción que fai referencia a instar ao Goberno do Estado a que sexa atendida a reivindicación da mesa das pensións por medio da reforma constitucional que proíba tocar, recortar ou privatizar total ou parcialmente, nos entendemos que sería pois unha reforma na modificación deste artigo 50, menos tal e como está o poderíamos aceptar, e por suposto si apoiar a moción de Compostela Aberta con respecto precisamente á concentración que se vai realizar en defensa do sistema público de pensións. Mais nada, moitas grazas. Concha, segunda quenda. Bueno, eu fixen só a presentación da moción e reservei para esta a segunda quenda pois as nosas posicións respecto das outras mocións aquí presentadas. Entonces, decir algunha consideración respecto do escoitado aquí, bueno, presentas a modo de moción en instancias porque este Concello non ten ningún outro competencias en materia de pensións nin en materia de emprego, tenas o Goberno do Estado. Por eso se presenta como moción. Ás veces que o tema merece ben, ás veces que se estime oportuno. Despois, algunha consideración de datos. Coincido con usted, efectivamente, mostra que a pensión media do Estado é sustancialmente superior á pensión media galega. Por algo somos os penúltimos en pensión media, solo despois de Extremadura. E por non falar de que somos os últimos en cuanto ás pensións máis baixas, como antes relatei. Efectivamente, hoxe en día estánse xubilando persoas que tiveron garantidos dereitos sociolaborables. Por eso crece a masa salarial, a masa económica dedicada a pensións, porque tiveron salarios e dereitos notablemente mellores cos que teñen quenes agora se incorporan ao mercado laboral, en situación de precariedade, en tempo de cotización e de salario. Por eso que supoñemos que a caixa de pensións vai ir mermando porque, habendo tres contribuintes, son tres contribuintes para unha pensión que contribúen máis do que podría contribuir un contribuinte ou dous en boas condicións. Con todo, o horizonte en Galicia 2050 é que teñamos un contribuinte por un pensionista pola situación de envellecemento. Estes e outros indicadores levan a inspiradores do Pacto de Toledo como o señor Felipe González a decir que é irresponsable manter ou decir que o sistema de pensións é sostible e que pode ser garantista. Así que esta é a situación máis actual do sistema de pensións. Efectivamente, como dicía Paco Reyes, depende con que prisma se mire. Este é o motivo que nos leva tamén a non apoiar a moción do Partido Popular en ningún dos seus términos, porque efectivamente é absolutamente imprecisa. Solo pretende evitar a asunción de responsabilidade e compromiso do Goberno do Estado, que está en man do Partido Popular, non de ahora, desde 2011. E pretende evitar, sencillamente, blindar constitucionalmente o dereito social dos pensionistas. E non sirven argumentos de que hai obstáculos á reforma constitucional ou que é unha lei. Bueno, lembrolle que a Constitución foi modificada en 2011, artigo 135. Despois, respecto á moción presentada polo BNG, pois apoiaremos a moción do BNG nos seus termos porque se refire exclusivamente ao ámbito competencial e concordamos que debe ter
o seu centro no noso país, a través dun sistema público de pensións galego que asuma competencias na xestión económica da seguridade social e das cotizacións sociais. Mais nada. Gracias, Concha. Goretti. Sí, moi rapidamente, simplemente para comentar dúas cuestións. É que claro que, ao contrario do que indica na exposición de motivos a moción do Partido Popular, aquí teñen que ver, claro, ideoloxías e teñen que ver como ves ti ou onde centras os teus esforzos e que consideras elemento fundamental. Se non se teñen en conta os problemas estruturais que ten o noso país, e referíndose ao noso país como Galiza, é imposible. Se non se quere analizar que as pensións galegas son máis baixas que as pensións do resto do Estado, imposible. Se non se analiza que tamén as mulleres, as pensionistas cobran pois moitísimo menos que os homes, pois imposible. Daquela huimos ao fondo da cuestión, onde está o fondo da cuestión, e se iso simplemente se vai solucionar con que, pois desde o Pacto de Toledo, pois 4 persoas decidan sobre cuestións que teñen que ver, teñen que estar moito máis centradas en cales son os problemas de fondo que ten este país, pois desde logo que aí non podemos estar de acordo. Por algo o Bloque Nacionalista Galego é unha forza nacionalista, por suposto. E logo, claro, sí que coincidimos nunha cousa, isto está relacionado directamente con ter traballo e con que a xente poida vivir neste país. Claro, as políticas que levou a cabo o Partido Popular nos últimos tempos o que demostrou é emigración xuvenil, marcha da nosa xente fora, incapacidade, pois, toda a cantidade de xeracións de persoas menores de 35 anos que teñen que buscar a vida fora, e xa non digamos iso, sino ser capaces de conseguir que interiorice a inmensa maioría da poboación nova que o seu futuro vai ter que estar fora, como iso é a única solución, o único recurso. Por tanto, claro, é a verdade que é moi pouco crível nestes momentos que o Partido Popular diga que eles van ser os baluartes da defensa dun sistema público, sabendo que, pois, despois de anos de maioría absoluta, pois non fixo nada neste sistema, nin por reavivar a economía, nin por ter traballo. Desde logo, a respecto da situación de Galiza, pois todos os indicadores din o que din. Así que, pois, a nosa posición neste caso, finalmente, vai ser apoiar a nosa moción e absternos por cuestións de matices nas cuestións presentadas por Compostela Aberta, como xa comentei, aínda coincidindo, xa digo, co espírito xeral do aí demostrado, e absternos tamén no do Partido Popular por parecernos unha declaración de intencións, pero onde os feitos levan ao contrario das políticas desenvolvidas nos últimos anos. Agustín. Moi brevemente, cando o Partido Popular escribe algo son intencións, pero a realidade é que neste momento en Galicia temos máis emprego que no 2009, a garantía das pensións parte de acadar máis e millor emprego, e por iso nos seguimos traballando para que tamén, despois desta crisis, e os datos están en riba da mesa, temos máis pensións e máis altas. Señora Fernández, a verdade é que sí, vostedes están no goberno, teñen toda a liberdade de plantexar as mocións que queiran. Dúas, a verdade é que, insisto, reflicten cando menos algo de improvisación. Podería ter vostede tentado atopar unha declaración institucional. Nos, no que é a súa segunda moción, volvo a repetir, no único que non estamos de acordo é en deixar pechado, nos creemos que non é necesaria unha reforma constitucional e nos non imos ir por esa vía. Obviamente, no de exixir ao Goberno de España o mantemento dun sistema público de pensións non temos ningún inconvinte. Tamén sería bo que vostedes, cando remitan o acordo, si é que o remiten, porque o señor Dios dixo antes que o fai verbalmente, pois cando remitan o acordo en función do resultado da votación, pois supoño que sería bo que trasladaran ao Goberno que está exixindo pois unha pensión de 1080 en 14 pagas, que está exixindo unha pensión pública con cargo aos presupostos xerais do Estado e que está exixindo unha actualización das pensións de acordo co incremento real do IPC, un goberno que, como podemos comprobar, exixe moito, pero que non é capaz de otorgar unha soa axuda social en base á súa renda aprobada fai casi un ano. Sería bo, porque, home, é fácil exixir, igual non é tan fácil facer. máis nada. Gracias a Dios. Paco. Anunciar simplemente o
O sentido de voto xa o explicamos na primeira intervención, nos ímonos abster da moción do Bloque Nacionalista Galego, ímonos abster da moción do Partido Popular e imos votar a favor das dúas mocións de Compostela Aberta. Entendo que explicitaches a posición a favor. Vale. Das nosas a favor, non? Bien. Moi ben. Está ben, está ben. Bueno, señor secretario, eu voulle cantando e vamos votando, se lle parece ben, para axudarlle en este... A primeira das mocións por orden de presentación sería de Compostela Aberta en apoio á movilización convocada polas marchas da dignidade prevista para o día 25 de febreiro na Coruña. Bien, votos a favor, gracias, 12, abstencións, gracias 2, en contra, gracias 9. A seguinte moción sería a do Partido Popular sobre a garantía e fortalecemento do sistema público de pensións. Votos a favor, gracias 9, en contra, gracias 9 tamén, abstencións, gracias 5. Voto de calidade, non? Bueno, sí, claro, voto de calidade, sí. Pero se ten que volver a votar, cando hai voto de calidad se volve a votar. Bueno, pues outra vez, votos a favor, gracias 9, gracias, abstencións, gracias 5, e votos en contra, xa co voto de calidade queda desestimado. Moi ben. E a seguinte moción é a do BNG de defensa do sistema público de pensións. Votos a favor da BNG, votos a favor, gracias 11, abstencións, gracias 3, e en contra, gracias 9. E por último, señor secretario, a moción de Compostela Aberta prol da reivindicación da mesa estatal pro referéndum das pensións. Votos a favor, gracias 12, abstencións, gracias 11. Moi ben. Pois pasaríamos ás dúas últimas mocións da sesión, que son do Partido Socialista. A primeira é sobre a posibilidade de redactar o proxecto de execución da ampliación da rede de saneamento acometida de auga na Rúa das Tornas Arins con cargo orzamento 2017 ou PAS 2017. No. Rafael, eu marcho mañán a 7 da mañán para Carrión de los Condes, o sea que teño o teu mismo interés en ir rematando a sesión, pero vamos a respetar os compañeros para que fagan defensa da moción. Gonzalo. Sí, gracias. Pois é unha ledicia que realmente pois está feita. Pois a carón desto decimos as obras pois comprenderon pois a construción da nova edar así na zona de Arins, a instalación da rede de saneamento e máis 33 km de longitude, dotándose do servicio a maioría das vivendas, non? Na Rúa das Tornas, esas 7 vivendas unifamiliares quedaron pendiente de instalación deste servicio por precisar dunha ampliación de aproximadamente 200 metros da rede. Nos últimos anos os propietarios da vivenda desta rúa presentaron varios escritos solicitando esta execución desta pequena obra de ampliación, o orzamento aproximado de 20.000 euros, se solucionaría pois a carencia deste servicio básico do que xa disfrutan a miranda parte da vizinhanza de Arís, non? Nós temos constancia de que a última petición presentada no Concello foi en xuño de 2016, por eso que a día de hoxe non sabemos se lle contestou, ora me está dicindo aquí pois que xa está realmente pois feito, non? Pois a carón de que salía isto na prensa, tamén pois os da unhas vivendas tamén que hai en Arís, na Rúa das Penas, se puxeron en contacto con nós e tamén pois o están a solicitar, non? Por eso nosa moción de que estude a posibilidade de redactar ese proxecto e a execución da ampliación da rede de saneamento e cometida de auga da Rúa das Tornas na parroquia de Arís e tamén pois desta rúa que acabo de comentar, non? Pois con cargo ao orzamento municipal de 2017 ou ben con cargo ao PAS de 2017 da Deputación, nada máis. Gracias, Gonzalo. Rubén, nada que engadir. Xente do Partido Popular, Teresa. Solo haciendo la recomendación de Rafa, vamos a votar a favor. Rafael, infórmanos. Ben, presentamos o
o próximo venres hai que ter presentado o Plan Único da Diputación da Coruña, e un dos proxectos que se vai a presentar é a ampliación de abastecemento e saneamento en diferentes lugares. Na parroquia de Arins vamos a levar o saneamento á aldea da Cacharela, a Rúa das Tornas, a esta que ven aquí a colación, que son 7 vivendas, e tamén a Travesía das Penas, que te acaban de comentar, quedando máis ou menos completada toda a túa proposición. Ao mesmo tempo levaremos o abastecemento ao lugar de Pousadas en Mando e ao lugar de Santo Mil en Laraño, sendo aproximadamente unhas 60 vivendas cun orzamento de 180.000 euros, e que ademais ven a colación dunha proposta do Partido Socialista de incorporar aproximadamente esa cantidade en abastecemento e saneamento cada ano ao medio rural, e polo tanto pois tamén lle damos conta pois a esa solicitud. Máis nada. Moitas gracias, Rafael. Gonzalo, algo que engadir? Pois por unanimidade, señor secretario, e pasaríamos ao último, que é do Partido Socialista, para modificar as ordenanzas fiscais no referente á tasa por uso de caixeiros de bancos e telefonía móvil. Paco. Gracias, señor alcalde. Vou ser moi breve, vou ir ao final de todo, que nos entendemos que paga a pena facer un estudio que avalíe a posibilidade de modificar, neste caso, da fórmula que se emprega na nosa ordenanza sobre os caixeiros dos bancos, para poder incrementar a recaudación, obviamente, e, polo tanto, incrementar a capacidade de gasto social do goberno, pois que se avalía a posibilidade de mudar unha parte da fórmula que neste momento empregamos. Que é o que acontece? Isto xa se planteou hai 3 anos no pleno, e os técnicos naquele entón dixeron que era complicado poder asumir o estudo de que había un incremento no uso dos caixeiros que permitira ou que xustificara o incremento do tipo. Claro, por exemplo, en Barcelona teñen outro plantexamento, e que o que fan é subir o valor do chan, dado que efectivamente aquí mesmo en Santiago houve incrementos polo catastrazo, non? Polo tanto, avaliar a posibilidade de que eso se aplicara co feito de que se pode incrementar. Comparando con algúns outros concellos, algún concello similar en tema de poboación, en tema de renta per cápita e demais, pois están recaudando 6 veces por caixeiro máis neste caso que Santiago. Outro fai referencia a unha sentenza do Tribunal Supremo que valida claramente a figura impositiva que grava a rede fixa que empregan as operadoras para prestar os servizos de telefonía móvil, non? O que valida claramente o Tribunal Supremo nesa sentenza é precisamente a fórmula que recolle o artigo 5 da Ordenanza de Madrid. Por lo tanto, iso sería o único que estaría validado neste momento con seguridade, e polo tanto nós o que propoñemos é que o equipo técnico daqui do Concello de Facenda pois valore a posibilidade de si ten sentido incorporar esa fórmula, que é a que sabemos que está validada, e polo tanto non teríamos problemas de ningún tipo de recurso por parte das empresas de suministradoras dos servicios de telefonía móvil. Eso era un Moitas gracias. Rubén, algo que engadir? Simplemente que imos votar favorablemente. Por parte do Partido Popular, Manuel. Vamos a votar a favor. Bueno, eu non vou ser tan breve, pero bueno, intentarei, no tamén. A ver, dende Compostela Aberta recoñecemos e compartimos co Partido Socialista a impresión da necesidade de outro cálculo tributario para os caixeros automáticos. A compartimos. Tamén temos os informes técnicos de o caso cando se propuso ou se debateu este tema no 2013, non? Agora mesmo que se aplica en Santiago é o valor catastral, xa se está aplicando, pero sí que é certo que hai pois posibilidades de realizar outro cálculo que parecen pois razoables e acertadas, tendo en conta o volumen de negocio e o beneficio que recaudan as empresas bancarias, as entidades bancarias a través deses caixeiros automáticos, non? Por ser moi breve, que sei que todo o mundo quere marchar, pero por poñer un exemplo, non? Os estudos indican que a metade das operacións que se fan en caixeiros automáticos están suxeitas a comisións, a metade das operacións, e a media desas comisións é €1. Eso significa que se hai 1.000 operacións que se fan en España anualmente, con 50.000 caixeiros tamén en España, o volumen de negocio é de €10.000 por caixeiro anual.
bueno, parece que é razoable que teñan un cálculo a hora de pagar por utilizar o suelo público diferente ao que teñen actualmente, non? Así que, pola nosa parte, vamos a votar tamén a favor, por suposto, comprometémonos a determinar cos técnicos do Concello pois un sistema de cálculo que nos pareza máis acaído da realidade do noso Concello e que preserve mellor os intereses económicos da facenda local. Aí está. Por unanimidade, señor secretario, levantamos a sesión, agradecemos vosa presencia e quedamos emprazados o sábado ás 9 da mañán, porque sei que nos votaremos de menos.